Ben, boa tarde a todas e todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 30 de marzo de 2021. Señor secretario, ten a palabra. Disculpade, bo día a todos e a todas. Comenzamos co punto primeiro da orde do día, que é dar conta das resolucións anteriores da alcaldía. Vale, pasamos ao punto segundo, que, disculpade que se me pechouseme a ventana. O punto segundo é a contestación do recurso de reposición en relación de postos de traballo do Concello de Betanzos. Ben, voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como é coñecido por todas e todos os concelleiros que formamos parte desta corporación, logo de levarse a cabo multitude de xuntanzas, de mesas xerais de negociación, de posterior resolución de alegacións, o día 15 de decembro do ano pasado, do ano 2020, aprobouse de forma definitiva a relación de postos de traballo do Concello. Logo desta aprobación, publicouse o pertinente anuncio no boletín oficial da provincia, número 221, concretamente saiu publicado o 24 de decembro do ano 2020, no que se anunciaba a aprobación definitiva da devandita RPT. Unha vez que foi xa firme e definitiva esta relación de postos de traballo, presentáronse 3 recursos de reposición contra esta aprobación definitiva, un recurso dunha traballadora municipal, outro dos recursos foi presentado polo sindicato Uso e un terceiro recurso de reposición presentado polo Colexio Territorial de Secretarios, Interventores e Tesoureiros da Administración local. Unha vez que se presentaron estes recursos de reposición, tanto a asesoría xurídica como a empresa mercantil adxudicataria da elaboración da dita RPT emitiron sendos informes os cales propoñen que se deben de desestimar os devanditos recursos de reposición, polo que se propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, desestimar os recursos indicados ao longo do documento que todos e todas os concelleiros teñen no seu poder, das que se dará contestación individualizada xunto coa documentación obrante no expediente en relación a cada caso en concreto no acordo indicado. Segundo, dar traslado do presente acordo aos interesados e interesadas contra o presente acordo en aplicación do artigo 123 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas, poderá interporse recurso contencioso administrativo ante os xulgados do contencioso administrativo da Coruña no prazo de 2 meses, a contar dende o día seguinte da recepción da presente notificación de conformidade ao artigo 46 da Lei 29/1998 do 13 de xullo da xurisdicción contencioso administrativa. Todo isto sen prexuicio de que se poida interpor calquer outro recurso que poidese estimarse máis convinte en dereito. Ademais, comunícase que contra o acordo adoptado polo Pleno da Corporación na sesión ordinaria do 15 de decembro de 2020, polo que se presentou a aprobación definitiva da relación de postos de traballo, interpúxose pola Central Intersindical Galega un recurso contencioso administrativo que se tramita diante do xulgado contencioso administrativo número 1 da Coruña como procedimento abreviado número 17/2021. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todos e a todas as presentes. Ben, cando o 15 de decembro do ano pasado traíamos a debate no pleno esta cuestión, xa dicíamos que a RPT nacía con grandes defectos que nos levaban a afirmar que esta RPT nacía morta, dicir, unha RPT que non cumpría as sentenzas xudiciais firmes, que non lle daba
lugar aos traballadores laborais temporais deste Concello, e estes 3 recursos que hoxe nos presentan a pleno veñen certificar ou veñen darnos a razón neste sentido. Foi unha RPT mal deseñada desde o principio e por este motivo estaremos en contra da proposta que vostedes nos traen hoxe a pleno e a favor de admitir os recursos. Nada máis polo momento e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Voceiro. Gracias, voceiro. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes tamén a todas e a todos. Ben, este é un debate que xa tuvemos tanto na aprobación inicial como na definitiva, como dicía o portavoz do Goberno, e obviamente este grupo no seu momento xa manifestou as diferencias que había con respecto á RPT que presentaba nese momento o Goberno municipal. Ese debate xa houbo, evidentemente, como dicía a portavoz do BNG, non era RPT que daba cabida a todos, como así os manifestamos os restos dos grupos da oposición no seu momento, pero entendemos que o que hoxe se presenta aquí é unha cuestión técnica, onde ven informada polo asesor xurídico do Concello, e en principio o noso sentido de voto vai ser a abstención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Nada máis que engadir, o debate xa foi dado na aprobación inicial da RPT, na aprobación definitiva, do que se trata hoxe é de resolver 3 recursos, non vou a ser repetitivo nin reiterativo, os informes son claros, concisos, non son informes do Goberno, son informes dun catedrático de Administración de Dereito Administrativo, membro dunha cátedra, presidente dunha cátedra da Universidade da Coruña e do propio asesor xurídico da corporación. Polo tanto, nos cinguimos ao que se desprenden desos 3 informes e nada máis que engadir, non quero ser repetitivo, posto que xa foi un debate ampliamente superado nas 2 ocasións anteriores. Nada máis que engadir. Grazas. Voceira nacionalista. Quer engadir algo? Nada máis, moitas grazas. Grazas. Voceiro popular. Nada máis. Ben, pois, nese caso, señor secretario, que se someta a votación o punto 2 da orden do día. Se vos parece, vou igualmente por grupos para facerlo máis sinxelo, por ser esta votación online. Pregunto pois ao grupo do BNG, Amelia, neste caso, para que exprese o sentido do seu voto. En contra, moitas grazas. Neste caso, José Ángel, pregúntate a ti como voceiro do teu grupo, pero calquera dos vosos membros pode expresar o seu voto libremente, se discrepa do teu, por suposto. Abstención. E o grupo do Partido Socialista, Diego, neste caso, Diego Fernández. Evidentemente, señor secretario, a postura do Grupo Socialista é favorable aos acordos que se formulan. Ben, pois daquela este punto queda aprobado cos votos favorables do Partido Socialista, a abstención do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ao seguinte punto. O punto 3º é a aprobación das subsanacións realizadas na solicitude de participación no POS-Plus 2021 e nos proxectos presentados. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, no pleno extraordinario que tivo lugar o 4 de febreiro deste ano en curso, o ano 2021, aprobouse por unha banda a participación e os proxectos que se incluían na dita participación do Concello no POS social adicional extraordinario da Deputación da Coruña por importe duns 137.000 euros e, por outra banda, tamén se aprobou participar no Plan POS Plus 2021 dotado cunha axuda para o noso Concello de 576.323,93 euros. Xunto con esta aprobación da participación, aprobáronse os correspondentes proxectos con esas premisas que argumentábamos e defendíamos naquela sesión plenaria extraordinaria.
Ben, ao día seguinte da aprobación plenaria, por medio da plataforma habilitada a tal efecto, a plataforma subten da Deputación Provincial da Coruña, remitiuse toda a documentación da participación do Concello no dito plan e, posteriormente, a través da mesma plataforma, recibiuse un requerimento neste Concello sobre o apartado correspondente ao préstamo provincial 2021 e sobre a adecuación dos proxectos de 3 proxectos, en concreto o da Rúa Alcalde López da Torre, o da Avenida do Carregal e o proxecto do Parque Pablo Iglesias. Polo tanto, para adecuar a solicitude do Concello ao dito requerimento, propónse a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e afectan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega e o préstamo provincial asinado aos obxectos que se indican por separado no documento anexo. Segundo, non solicitar a cantidade de 53.707,20 euros en concepto de préstamo provincial para reducir a débeda cos entidades financeiras, posto que o Concello non ten este tipo de débedas. Terceiro, aprobar os proxectos das obras ou pregos de suministros que se relacionan no documento que está en poder de todos e todas as concelleiras e concelleiros, que en resumidas contas son investimentos a cargo da Deputación por importe de 522.590,73 euros e por parte do Concello de 29.718,16 ata chegar a esos 552.308,89 euros. Cuarto, aprobar o plan complementario do ano 2021, no que se incluyen os investimentos financieramente sostibles que se indican no documento, e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas coas subsanacións realizadas da Deputación. Brevemente, son as obras de mellora no Grupo Brigántico Manuel Naveira, na Rúa Alcalde López da Torre, na Rúa Cruz Verde Xudeos, na Rúa da Avenida do Carregal, a renovación do Parque Pablo Iglesias, melloras de pavimentación en varios puntos da nosa zona rural e a renovación e pavimentación da Avenida Jesús García Naveira. Quinto, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten solicitadas as concesións e autorizacións administrativas que legalmente son necesarias. Sexto, o Concello ten incluído no orzamento municipal do 2021 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos neste plan provincial. Séptimo, solicitar a Deputación Provincial a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptadas se se produce efectivamente. Oitavo, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegarás o detalle de cada unha delas acreditándose que a súa suma total non figura o 100% do seu importe. Noveno, autorízase a Deputación Provincial a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería Xeral da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigas tributarias e coa dita Seguridade Social. Décimo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. E un décimo e último, notificar este acordo da Deputación Provincial de Coruña e comunicar aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nesta primeira intervención, nada máis que engadir. Moitas grazas. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, novamente traemos un punto que xa foi debatido no seu momento, que compre reformular, porque ás veces dá a sensación de que seguimos nunha aula de secundaria en que os rapaces saben que teñen que facer os traballos, saben os días que teñen que presentar os traballos, saben perfectamente cal é o esquema dos traballos, pero esperan o último minuto para presentalos, preséntanos mal e cheos de faltas de ortografía, polo que hai que volver a facelos. Entón, compre renunciar a un proxecto porque non se podía pedir como se pediu, hai que reformular os outros proxectos porque estaban redactados. Igual era máis interesante ter facer as solicitudes conforme a documentación ou conforme o regulamento ao que tiñamos que axustarnos e presentar os proxectos no momento en que teñan que ser presentados e non no tempo de desconto. Obviamente, pola nosa parte, non vai quedar porque esta é unha subvención de suma importancia para o desenvolvemento da vida diaria do noso municipio e o sentido do noso voto vai ser a abstención e nada máis que engadir nesta intervención.
Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, entendemos que todas as actuacións e propostas no post son importantes por entender que son peticións e melloras para os veciños e, polo tanto, da máxima consideración. Non vamos entrar nos axustes e subsanacións e problemas que sempre parece que se producen. O noso grupo, por suposto, non vai poñer trabas as melloras que afecten a calidade de vida dos veciños. Pero tamén é certo que, ainda que este ano non fixemos propostas, si foi así ano pasado. Tamén foron peticións dos veciños. Estas peticións caeron en saco roto e non subimos máis delas. Por lo tanto, neste caso, o noso voto vai ser abstención. Gracias. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Sí, moi brevemente e sin ánimo de entrar en polémica, señora voceira do Bloque Nacionalista Galego, empezando polo final, o proxecto non se perde. O proxecto que se refire, o da avenida Jesús García Naveira, e hai incluído no apartado de préstamo provincial, contía que habería que devolverlle á Deputación Provincial da Coruña ata a anualidade 2020 que este préstamo provincial podíase adicar a obras e investimentos e reducción de débeda comercial. A partir do ano 2021 se reformulou, baixouse considerablemente a consignación e este Concello, como outros da provincia, incluímos obras nese apartado cando non se podía, posto que reformularon o plan dentro da Deputación Provincial. Houbo un fallo na plataforma telemática, posto que permitía achegar estes proxectos, polo que entendimos que tiña cabida. Pero, en resumo, o proxecto non se perde, posto que se incluiu no plan complementario. E antes ia como préstamo provincial. Feita esta aclaración, aquí entonamos a mea culpa, si foi un erro incluir unha obra neste apartado, pero que non ten ningún tipo de consecuencias, posto que se incluye no plan complementario que non se renuncia a levar a cabo esa obra. O que non lle vou a permitir nin lle tolero é que, por pegarlle unha patada no traseiro a este goberno municipal, ataque novamente por terceiro pleno consecutivo aos técnicos e as técnicas municipais. Non o fai directamente, o fai desesgado. Pretende botarlle a culpa a este grupo de goberno, pero dicindo que os rapaces de secundaria, que isto parece unha aula de secundaria, que temos que presentar os traballos en tempo e en forma. Nin este voceiro, nin a señora alcaldesa, nin os 8 membros que aparte desta alcaldesa e deste voceiro conforman un grupo municipal, realizan proxectos, elaboran proxectos técnicos para este concello. Creo que para outro concello tampouco. Por lo tanto, esos erros que detecta a Deputación Provincial e que nos fai corrixir son adecuacións de proxectos realizados por técnicos e técnicas municipais. Por certo, un deles xa presentado en un post anterior e que pasou os filtros da Deputación Provincial da Coruña. Sin embargo, o técnico que nesta ocasión volveu a auditar na Deputación Provincial da Coruña este proxecto, concretamente o da Rúa Alcalde López da Torre, considerou que había que mellorar algunhas cuestións do proxecto, que é a adecuación que se fixo destos 3 proxectos. Polo tanto, o que non lle consinto é que acuse a este goberno de cometer erros que non son imputables nin a este goberno, nin aos técnicos municipais, que na súa labor diaria realizan os proxectos como estiman que os deben de realizar e coa mellor intención do mundo. E como son humanos, igual que nós, cometen erros ou despistes, e cando se trata dun erro ou dun despiste totalmente subsanable, non lles hai nada que achacar.
Polo tanto, estes 3 erros que hai que corrixir son erros técnicos. Sobre a intervención do voceiro do Grupo Popular, non vou a incidir no que xa incidín no anterior pleno. Esos proxectos que vostede citou, esas propostas, non foron consideradas, expliquei o porqué. Sobre a campa de varada, quero recordar, como acabo de ler agora nos acordos, hai que manifestar que o Concello é titular do 100% das zonas nas que se van a actuar, que deben de ser de titularidade municipal. Esa campa de varada que vostedes propoñían e que propoñían veciños e veciñas na zona portuaria non é de titularidade municipal, son terrenos portuarios. Sobre o local social de Vila de Suso, que tamén pedían, xa lles aclarei, que o terreno no que se de titularidade municipal, no que están as pistas deportivas e no que se podería construir, onde vostedes piden que se construyan ese local social, e que estamos de acordo en que se construya ali un local social, ten a catalogación de terreno rústico, non é urbanizable, habería que modificar as normas subsidiarias ou o planeamento vixente. O Plan Xeral de Ordenación Municipal que está en tramitación, como vostedes ben saben nas múltiples xuntanzas informativas ás que acudiron, xa se contempla ese terreno como equipamento dotacional para poder, unha vez que entre en vixencia ese Plan Xeral de Ordenación Municipal, para poder xa construir ali un local social. Sobre as demandas que fixeron tamén no local social de Castro, xa foron feitas actuacións dentro do plan provincial do ano 2019, que se acaban de recepcionar recentemente as obras, iba nun paquete no que se incluía a mellora no claustro de Santo Domingo, na do Cid Alfonsetti, de aquí do propio edificio do Liceo, e tamén se recollían melloras no local social de Castro. Este ano non fixeron propostas e estamos abertos a que todo o que queran propoñer para a elaboración de plans provinciais que o presenten cando o estimen oportuno, cando seipamos outra vez as bases do ano seguinte, contaremos, se así o estiman, en presentar propostas en tempo e forma, porque quedarse conta que hai que elaborar os proxectos, que non esperamos ao último día para elaboralos, e nada máis que engadir, sempre que se cumpran esas premisas, que esteñamos en disposición de obter os permisos e que as actuacións se echan en bens de titularidade municipal. Nada máis que engadir, gracias ao Grupo Popular por absterse e facilitar así a aprobación deste apartado. Moitas grazas. Grazas, voceiro, voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, simplemente por ser breve, eu revisarei a grabación do pleno no momento en que vostedes decidan colgalo na web para ver en que momento eu lle faltei os respetos técnicos municipais. Se o fixen, desde logo, pido desculpas porque non estaba na miña intención faltarlle o respeto a eses técnicos os cales teño claro que desenvolven o seu labor con seriedade e con profesionalidade. Os técnicos municipais son os encargados de elaborar os informes, mas supoño que o labor do goberno local será supervisar a correcta redacción e elaboración deses informes e ao mesmo tempo será gobernar esta vila, porque se esta vila é gobernada polos técnicos, daquela para que necesitamos un equipo de goberno. Pola miña parte, nada máis que engadir. Reitero a nosa abstención neste punto e moitas grazas. Moitas grazas, voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois, nada, brevemente, revisaremos esas actuacións que di que fixeron, que, bueno, que a ver se efectivamente é así, e bueno, nada máis. Non teño máis que reiteramos a nosa abstención, moitas grazas. Moitas grazas. Ben, antes de pasar a votación, señor secretario, quería decir que a labor deste grupo de goberno e de calquera grupo de goberno entendo que é decidir políticamente que proxectos se inclúen nun plan destas características, decidir cales, dar a orden de que se fagan os proxectos e os informes. Non teño por costumbre máis que ler os informes cando están rematados e feitos e incluídos no proxecto correspondente. Non se intervén dende este grupo de goberno e entendo que dende ningún
na elaboración de informes, nin de proxectos. Pero sí se decide que proxectos se deben incluir, porque esa sí que é a labor do goberno. E iso sí que é gobernar. Explicado eso, señor secretario, que se proceda á votación deste punto. Facemos do mesmo xeito, neste caso, BNG, Amelia. Abstención, grazas. Vale, neste caso, pois o Partido Popular. Abstención, gracias. Moi ben. E o Partido Socialista, o grupo do Partido Socialista. Evidentemente favorable, señor secretario. Moitas grazas. Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular. Punto seguinte. Perdón. Pasaríamos ao punto cuarto, que son as alegacións ao orzamento 2021. Ben, voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Tratarei de ser máis breve que no punto anterior. Ben, no pleno do 26 de febreiro do ano en curso aprobouse de forma inicial o orzamento do Concello de Betanzos para esta anualidade 2021. No Boletín Oficial da Provincia, número 40, do 2 de marzo, publicouse o anuncio da dita aprobación inicial e abríase o prazo para presentar alegacións que comezaba ao día seguinte da dita publicación, é dicir, o 3 de marzo, e remataba o 24 de marzo de 2021, o pasado mércoles. No prazo de alegacións, concretamente o día 23 de marzo do ano en curso, un día antes de que rematase o período, o Sindicato Uso presentou unha alegación a este orzamento. Ben, rematado o prazo, se que se presentaran máis alegacións que a citada deste sindicato, o día 25 de marzo do ano 2021, a intervención emitiu o seu informe relativo á dita alegación. Quero agradecerlle á interventora a dilixencia e a rapidez con que informou a dita alegación, entendendo a necesidade e a premura na que estamos para que este documento sexa aprobado de forma definitiva para, entre outros aspectos, por exemplo, un deles poder iniciar a contratación da restauración, por poñer un exemplo do pasatempo. Ben, ese informe da intervención municipal conclúe que a alegación presentada non se axusta a ningún dos motivos de alegación ao presuposto establecidos na lei, dentro desos tres supostos que establece o texto refundido da lei das facendas locais. Polo tanto, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, desestimar a alegación presentada en relación co expediente de orzamento xeral do exercicio 2021, aprobado inicialmente no pleno ordinario do 26 de febreiro de 2021, por non axustarse a ningún dos motivos de alegación ao presuposto establecidos na lei. Segundo, aprobar definitivamente o orzamento do Concello de Betanzos crecendo un importe de 10.734.874,63 euros no estado de ingresos e no estado de gastos. E terceiro, dar por traslado da presente resolución aos distintos servicios administrativos da Corporación e dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que se celebre en cumprimento do artigo 42 do Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Administracións locais. Nada máis que engadir nesta primeira intervención, señora alcaldesa. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o BNG compartimos o contido desta alegación. É certo que no BNG estaremos sempre a favor da creación de prazas de emprego público, un emprego público de calidade, estable, mas a prioridade do noso Concello neste momento son outras. É dicir,
así como o contido da alegación é certo, ningunha administración está levando a cabo este tipo de labores. No caso concreto do noso Concello, a problemática do persoal é outro, como a consolidación daquelas prazas de persoal laboral, a solución en concreto da problemática do persoal laboral temporal. Por tanto, tendo en conta todo o anterior, o sentido do noso voto será a abstención. Moitas grazas e nada máis. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, sin entrar, obviamente, o debate que xa tuvemos fai escaso un mes do presuposto, pois claramente, bueno, pois a alegación vai encaminhada hacia un tema de personal que non se axusta, pois, obviamente, como di a interventora no seu informe, a ningún dos motivos polo cual se pode presentar unha alegación para paralizar ou alegar contra este documento, non? Ningún dos tres motivos que expón no seu informe, pois se axusta á alegación que presenta esta entidade. Nós, no seu momento, pois, vimos un voto favorable ao presupuesto, este documento económico, dada a situación extraordinaria que estamos a vivir, como así se manifestou nese momento, no momento que se aprobou, a pesar das diferencias que hai con respecto ao noso punto de vista deste documento, pero no tema que estamos tratando hoxe aquí, pois, obviamente non se axusta, non? Como di a interventora, a ninguna dos motivos para alegar contra este documento. Alégame por parte do portavoz do Goberno, pois simple, porque entre rapidamente este documento económico non só para restaurar o pasatempo, quizás apremura máis ben por temas sociales. É importante a restauración do pasatempo, pero creo que o tema social é que agora mismo pois nos ten que preocupar, e de aí esa necesidade de que o documento económico entre en vigor, entre en funcionamento canto antes, que ese era un dos motivos polos cuales nos votamos favorablemente. Eso sí, estaríamos sempre a favor de que se faga a restauración do pasatempo, xa que falaba da restauración do pasatempo, cando empecen, e así o desexamos, que se canto antes non se olviden de pedir os permisos preceptivos. Acórdense de que é un elemento BIC e hai que pedir certos permisos a hora de restaurar. Nada máis, manifestarnos o sentido de voto que é abstención. Moitas grazas, señor voceiro. En algún momento perdese o sonido cando fala, digo, por se volve a intervir, que procure acercarse ao micro, porque cando menos eu perdo e non escoito ben a súa intervención. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, moi brevemente, comenzando polo final, señor voceiro do Partido Popular, está ben o chascarrillo que fixo, evidentemente, cando se asinou o convenio ca Deputación Provincial da Coruña para restaurar o estanque do pasatempo, ese proxecto tivo que ser visado antes por patrimonio, polo tanto, xa conta cos permisos pertinentes, senón non poderíamos asinar o convenio. Polo tanto, o que hai que facer é comunicarlle o inicio dos traballos unha vez que se resolva a licitación e seguir todos os condicionantes que patrimonio puxo nese permiso. Eu puxen un exemplo da necesidade de que entrara de forma urxente o orzamento. No pasatempo podería poñer outros moitos, o que sí, o que lle preocupaba a vostede, que tamén lle preocupa a este goberno o ámbito social, a día de hoxe, co presuposto prorrogado, está totalmente cuberto. Ben, é certo que se amplían esos servicios que a entrada en vixencia do orzamento do ano 2021, polo tanto vai a ser un plus engadido. Pero ese aspecto xa está totalmente garantizado a día de hoxe. Non así, e por eso o citei os investimentos incluídos, posto que non están prorrogados e para iso é necesaria a entrada en vigor. Sobre o Bloque Nacionalista Galego, que non quero seguir incidindo no tema do persoal, porque é unha guerra que non vai a ter solución. O BNG esgrime de forma reiterativa e repetitiva os seus argumentos e non quere escoitar. Di que neste Concello non se están dando pasos, ese é o seu libro. Sin embargo, o libro deste goberno é que se aprobou unha RPT
con o 86% do apoio da Mesa Xeral de Negociación, con máis do 56% de votos favorables da representación sindical, que non é RPT ideal. Todos sabemos que non existe esa RPT ideal, pero é un avance cuantitativo e cualitativo. Non se incluyen as plazas do persoal temporal, efectivamente. A intención primixenia deste grupo de goberno era incluir todas as prazas. Pois, no momento que informa o xurista que citei no anterior punto, o profesor de Dereito Administrativo, don Carlos Amoedo, que foi, creo recordar, director xeral da Consellería dirixida por Anxo Quintana no seu momento, que é profesor e titular da Cátedra de Dereito da Administración Local da Universidade da Coruña, por lo tanto, entendemos que é unha persoa sobradamente competente na materia, a que informou de que non era posible incluir a estes postos temporais na relación de postos de traballo. Pero miren se están dando pasos, porque se anunciou, non sei se o escoitou, pero se anunciou, así figuran nas actas da Xunta de Goberno que están colgadas na sede electrónica deste Concello, que se contratou unha asistencia para o proceso de consolidación de emprego. Se está empezando a dar esos pasos. Se repartiu xa a todo o persoal, xa finalizou o prazo para que cumplimentaran unha serie de fichas e xa van a empezar as negociacións para levar a cabo esa consolidación de emprego. Estamos tratando de dar a maior estabilidade posible a este persoal dentro da legislación que hai en vigor. O que quero é, primeiro, transmitirle total tranquilidade novamente a ese persoal. Ese persoal temporal réxese polo convenio colectivo en vixencia. Ese persoal laboral, antes da aprobación deste convenio, alá polo 2012, nin recibía axudas sociais, nin recibía trienios, nin pasaba revisións médicas. Foi este goberno o que empezou a traballar neste senso e mire se dieron pasos que eso xa está solventado. O da RPT é un paso máis e o da consolidación de emprego é outro paso. Pero tamén quero volver a incidir en que non se faga demagoxia con este asunto e que non se creen falsas expectativas. A inclusión do persoal laboral por sentencia nunha RPT hai 6 meses despois da sentencia efectiva para incorporalos á RPT e 3 anos para desenvolver a oferta pública de emprego. Unha consolidación de emprego, como así se recolle, ten que conducir a que todo este persoal temporal pase un proceso. Polo tanto, que non se faga certa demagoxia, que non se pense que non se lle faga ver ao persoal que no momento que te metan na RPT xa te xubilas no Concello ao 100% das garantías, como se está a dar o caso. Nada máis que engadir, porque é un tema moi delicado e si o que ia facer constar. Nada máis que engadir, moitas grazas. Grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Nada máis, señora alcaldesa, moitas grazas. Grazas. Voceiro popular. Nada máis de reiterar a nosa abstención, alegrarme de que o voceiro municipal sea coñecedor, sepa a teoría desas solicitudes. Estou seguro de que sabendo esa teoría non ten que haber ningún problema para a práctica de futuras actuacións. Nada, reiterar a nosa abstención e moitas gracias. Grazas. Pois, señor secretario, que se someta a votación o punto 4 da orden do día. Vale, pois pasamos ao grupo do BNG, Amelia. Abstención, grazas. O grupo do Partido Popular, José Ángel. Abstención, señor secretario, gracias. Gracias a vos. Para o grupo do Partido Socialista, Diego. Favorable, señor secretario. Vale, moitas Ben, gracias. pois este punto 4 queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular. Punto seguinte. O punto 5 é a moción do BNG sobre o peche de oficinas bancarias. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Como ben saben todas e todos os aquí presentes, o proceso de concentración e centralización da banca que conlevou a perda progresiva de entidades como Caixa Galicia, o Banco Pastor ou o Banco Gallego, tivo efectos moi negativos para Galiza en forma de destrucción de emprego, de exclusión de amplos sectores da poboación do acceso a servizos financieros básicos e a acentuación das dificultades de acceso ao crédito para o financiamento da nosa economía. Segundo os datos do propio Banco de España, Galiza está na cola do Estado español na ratio entre os aforros depositados nos bancos e o crédito concedido. É dicir, que unha parte moi importante do aforro dos galegos e galegas, en vez de ser reinvestido no país, drenase fora para contribuir ao financiamento da economía de outros territorios. Canto a destrucción de emprego, a situación que se está a levar ou que se está a producir últimamente vese agravada con novos procesos en cursos como o ERE do Banco Santander, que xa está provocando a destrucción de emprego, a reducción do número de oficinas ou a marxinación, sobre todo no rural, e as dificultades de acceso ao crédito para pequenas e medianas empresas. No 2017, cando o Banco Santander comprou por €1 os bancos Popular e Pastor, había en Galiza 415 oficinas destas entidades, e cos procesos de fusión en novembro de 2020 só quedaban 234 oficinas, é dicir, case 200 oficinas pechadas. No cantinxo ao emprego, o cadro de persoal do Grupo Santander en Galiza era de 2.110 traballadores en 2018 e na actualidade de 1.776, é dicir, case 300 traballadores menos nesta entidade. Esta situación ainda se vai agravar coa reducción de persoal acordada no ERE, asinado en decembro de 2020, que suporá a perda de 370 empregos máis e o previsible peche de 79 oficinas máis. O impacto económico e social deste proceso de concentración e centralización é múltiplo, a destrucción de postos de traballo, a precarización de emprego, a exclusión e maior dificultade de acceso de sectores da ciudadanía a servizos financieros básicos e un modelo de negocio afastado das necesidades da maioría social e das necesidades de financiamento da nosa economía productiva. O que se engade que, no caso concreto da nosa vila, o que nos ocupa, que unha das oficinas do Banco Santander, a antiga oficina do Banco Pastor na Porta da Vila, vai ser pechada de maneira definitiva próximamente. Por todo isto, por todo canto antecede, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, expresar o apoio da Corporación Municipal ás xustas reivindicacións das traballadoras e traballadores da banca en defensa dos postos de traballo e do mantemento dos servizos financieros básicos no territorio galego. En segundo lugar, instar a Xunta de Galiza a desenvolver no seu ámbito de competencia as actuacións necesarias para evitar a deslocalización de servizos e a perda de postos de traballo no sector da banca en Galiza. En terceiro lugar, instar o Goberno Central a impulsar no exercicio das súas competencias unha regularización do sector bancario que evite os perigos de concentración e centralización, atenda as necesidades de financiamento da economía productiva e asegure o acceso da cidadanía a servizos financeiros básicos. En cuarto lugar, trasladar este acordo á dirección do Banco Santander para que reconsidere a súa decisión e manteña o servizo á súa clientela. En último lugar, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Moitas grazas pola súa atención. Es nada de momento. Moitas grazas. Voceiro popular. Voceira popular, perdoe. Gracias, señora alcaldesa. En cuanto al contenido de esta moción que trae este pleno el Bloque Nacionalista Galego, no podemos obviar que la realidad de ajustes laborales en el sector financiero, debido principalmente al impacto económico del coronavirus y a la aceleración cada día más de la digitalización vinculada a la pandemia, va a tener un impacto social y económico en nuestra sociedad. Evidentemente, siempre estaremos a favor de la defensa de los puestos de trabajo y del mantenimiento de los servicios financieros básicos, tal y como hace reflejar en la moción el bloque. Pero entendemos que en este caso es un caso concreto y aislado en relación a esta oficina de la que habla, y lo que ocurre aquí es fruto de un ERE del Banco Santander, que es una operación a nivel nacional totalmente fuera de nuestro alcance. Por lo tanto, nuestra posición en esta moción va a ser una abstención. Nada más por ahora. Gracias. Grazas. Voceiro do Partido Socialista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, evidentemente que estamos de acordo co formulado na moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Por unha banda, o peche da oficina bancaria supón unha perda de servicios para a nosa veciñanza e, por conseguinte, para a veciñanza da comarca na que somos cabeceira e centro neurálxico,
por o que tamén supón un prexuicio para o noso tecido comercial e empresarial. Por outra banda, a perda de postos de traballo que este tipo de peixes e centralizacións das entidades teñen un forte impacto, primeiro sobre os afectados e as afectadas directamente e a continuación sobre os empregos indirectos e sobre a economía local. Agravada esta situación na época de pandemia sanitaria, de pandemia económica e de pandemia social que estamos a vivir por mor do COVID-19. O dito, a día de hoxe a oficina xa está pechada, o ERE está en marcha e esperamos que dende aquí, dende Betanzos, con este aportemos un pequeno grao de area para facer unha montaña máis grande e poidamos conseguir que a dirección do Banco Santander rectifique e manteña, no noso caso, as dúas oficinas abertas. Vemos como en concellos limítrofes tamén está a pasar algo similar, por exemplo, no concello de Bergondo, seguir máis longe, polo tanto, se estamos a loitar por fixar poboación na zona rural, se estamos por prestar servicios de calidade aos nosos veciños e ás nosas veciñas, creo que temos que estar en posición de demandar que este tipo de servicios sigan a prestarse e coa mellor calidade posible, polo tanto, como non podería ser de outra maneira para este grupo municipal do Partido Socialista de Galicia, imos a apoiar esta moción presentada por la señora Sánchez Pérez. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quería agradecer o apoio do Partido Socialista á moción que hoxe presentamos. Gustaríame, en segundo lugar, que entre todas fixéramos un exercicio de memoria e pensáramos nas oficinas bancarias que había na nosa vila, na vila de Betanzos, simplemente en 2008, 13 anos atrás. Cantas oficinas pecharon no noso concello, xa son as inmediacións da Praza do Campo, botando a conta alrededor de 10, sen exagerar moito, puideron ter pechado as súas portas. Eses peches que poden parecer unha anécdota ou, como día a voceira do Partido Popular, unha estrategia dunha empresa a nivel estatal, no fondo levan detrás de sí unha grande problemática. En primeiro lugar, unha problemática laboral, obviamente, para todos os traballadores e traballadoras que ven como perden o seu emprego e que se precarizan os seus postos de traballo. Pero, en segundo lugar, tamén para os usuarios e usuarias da banca, que no fondo somos todos, porque todos e todas debemos ser usuarios da banca desde o momento que queremos cobrar unha nómina ou queremos cobrar a nosa pensión. É dicir, é un servizo primordial, un servizo básico para absolutamente toda a cidadanía. Obviamente, compre apostar pola digitalización, claro que sí, hai que ir no camiño da digitalización dos servizos, máxime nas circunstancias que estamos a vivir, mas esa digitalización leva consigo tamén unha problemática, unha fenda digital que afecta, por un lado, a un sector da poboación de avanzada idade, que ve como que lle resulta dificultoso acceder a eses servizos ou mesmo desenvolverse como usuarios da banca electrónica, mas tamén hai que pensar naqueles usuarios que viven nas zonas do rural, en que non nos enganemos, a día de hoxe, seguen ter unhas conexións á rede, pois cando menos deficientes ou defectuosas. Nos creemos que os grandes cambios inicianse con pequenos pasos, que todas e todos podemos colaborar na medida da nosa posibilidade para que as cousas muden, que o Banco Santander e as outras entidades ainda están a tempo de reverter estes expedientes de regulación de emprego, entre todas podemos colaborar para que isto pase. Moitas grazas, nada máis. Moitas grazas. Voceira Popular, ten a palabra. Que añadir, señora alcaldesa, gracias. Grazas. Voceiro Socialista, quere engadir algo? Nada, simplemente que este grupo sempre vai a estar ao frente cando se trate de defender servicios de calidade para a nosa veciñanza. Nada máis que engadir. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación o punto número 5 da orde do día. Facemos como fixemos anteriormente, ainda que xa expresaron moitos ou todos expresamos o sentido do voto, repito igualmente Amelia Sánchez Pérez, do BNG.
A favor, moitas grazas, señor secretario. Vale, imos por, creo que era Vanessa que presentou que expresou o debate, pero o grupo do Partido Popular, que diga. Gracias. Moi ben, gracias a vos. Para Diego Fernández, do Partido Socialista. Sí, a favor. Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. Moción do BNG sobre o bypass de Infesta. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, o eixo ferroviario que une toda a costa atlántica no seu deseño inicial comprendía todo o itinerario ferroviario entre Ferrol e Tui, aínda que a liña ferroviaria entre Ferrol e A Coruña quedou na práctica excluída deste deseño, presentando hoxe en día unhas características máis propias de principios do século XIX ou mesmo do XX que do XXI. Nos diferentes orzamentos xerais do Estado, esta actuación tivo consignacións orzamentarias claramente insuficientes que, ademais, non se chegaron a executar na maior parte dos casos. No proxecto de Orzamentos Xerais do Estado para o 2021 só se recolle unha achega de 128.000 euros para a variante de Betanzos, necesaria para evitar que os trens que circulen entre estas cidades teñan que parar 20 minutos en Betanzos Infesta para inverter o sentido da marcha. O bypass de Betanzos melloraría a conexión ferroviaria entre A Coruña e Ferrol e permitiría reducir considerablemente o tempo de viaxe polo eixo A Coruña, Betanzos, Ferrol, beneficiando o transporte de viaxeiros e de mercadorías. Compre lembrar que a aposta polo transporte ferroviario é un dos compromisos da Axenda 2030 como opción máis sustentable que axuda na reducción de emisións de gases de efecto invernadoiro. Na actualidade, os trens que cobren este trazado teñen que achegarse á estación de Betanzos Infesta para dar volta e continuar cara a Betanzos Cidade e Ferrol, un rodeo que supón máis tempo e que con esta actuación se evitaría. Agora, a viaxe en tren entre A Coruña e Ferrol leva 1 hora e cuarto, cando por estrada se fai en 40 minutos. A partir de 128.000 euros prevista é claramente insuficiente, pois a obra tería un custo que rondaría entre os 20 e os 40 millóns de euros. Non obstante, si permitiría iniciar os trámites previos deses traballos. Esta opción semella tamén descartada, xa que o secretario xeral de Infraestructuras acaba de facer público que se descarta realizar esta obra a curto prazo, falaba do prazo de 2023 para iniciala, e aínda que admite que se trata dunha obra necesaria para a mellora da liña, non ofrece alternativa nin solución ao problema. O BNG no Congreso xa presentou unha emenda parcial ao proxecto de Orzamentos Xerais do Estado para incrementar esta partida e permitir o inicio dos trámites necesarios para o inicio das obras na maior brevidade, mas esta emenda foi rexeitada polo Goberno. Agora, desde o Ministerio, anúnciase de novo o adiamento desta mellora no trazado ferroviario. Por todo canto antecede, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a incluir a obra da variante ferroviaria de Betanzos entre os seus proxectos prioritarios. En segundo lugar, instar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a realizar as necesarias inversións para mellorar as conexións ferroviarias do eixo atlántico, quer para o transporte de viaxeiros, quer para o de mercadorías. E, en último lugar, facultar a Alcaldía a concellera en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Dicir que en líneas xerales o noso grupo está de acordo con esta exposición de motivos, esta proposta de acordos. É dicir, na exposición de motivos di que hai unha cantidad consignada de 128.000 euros, claramente insuficiente, efectivamente, claramente insuficiente. É dicir tamén que claramente insuficiente e que incluso o bypass, nós estamos de acordo que se faga canto antes, se situaría Betanzos nun punto estratégico entre esa gran idílica área metropolitana Coruña-Ferrol. Dicir que o bypass tampouco sería unha solución definitiva, que hai que ter en conta que esta línea Coruña-Ferrol ten dous tramos claramente diferenciados, un é o tramo Coruña-Betanzos Infesta, nese tramo hai unha velocidade máxima autorizada de 85 km/h actualmente. Pero no tramo Betanzos Infesta, Ferrol, que é de uns 40 km, o tramo Coruña Betanzos Infesta é de uns 20 km, é prácticamente o doble de distancia, pois nese tramo, ese tramo que os vellos ferroviarios chaman o ramalillo chamouse así sempre no mundo dos ferroviarios,
Pois ese tramo, a velocidade máxima autorizada neste momento é de 75 km por hora. O sea que o tempo que aforraría ese bypass tampouco é unha maneira definitiva. Nin é solución os 128.000 euros, nin é solución ao bypass. Ora, os camiños hai que empezalos a andar dando o primeiro paso. O primeiro paso, desde logo, é potenciar ese bypass. A Betanzos lle convén? Pois claro que lle convén. Entón, dicir que nesta moción presentada polo BNG o voto do Grupo Popular vai ser favorable á adopción destes acordos que propón. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, na actualidade o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana está a preparar un estudo informativo da conexión entre as liñas A Coruña-León e Betanzos-León e xa remitiu o expediente ao organismo ambiental para que inicie unha avaliación ambiental simplificada. Ben, esta é a situación actual na que se encontra o proxecto. Dende o Grupo Municipal Socialista quero poñer totalmente o noso acordo a que a liña ferroviaria A Coruña-Ferrol precisa de xeito prioritario unha mellora, posto que nos últimos anos a tendencia de uso desta liña é decrecente polo tempo que leva a ir en tren dunha cidade a outra, posto que case duplica o tempo que supón optar por outros medios de transporte máis contaminantes, menos sustentables e máis caros. Estamos a falar que as comarcas da Coruña de Ferrolterra concentran case o 9% de toda a poboación da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, polo que temos que atender as necesidades de mobilidade desta poboación. Vemos como a aposta ferroviaria realizada nos últimos anos primou o eixo A Coruña-Vigo e dende o Grupo Socialista de Betanzos manifestamos a nosa exixencia por unha aposta pola liña ferroviaria Ferrol-A Coruña, que adapte de xeito similar á liña de alta velocidade do eixo Atlántico e así contar coa posibilidade de conectar Ferrol e A Coruña en menos de 40 minutos. Nos momentos que estamos a vivir, pensamos que a Administración debe apostar polos obxectivos de desenvolvemento europeo, precisamos mobilidade sustentable que conecte as cidades. Entendemos que estamos a falar dun investimento que responde ás necesidades das persoas, sendo de máxima prioridade unha mellora no trazado de vía para chegar a unha mobilidade limpa e sustentable que chegue a toda a cidadanía. Se facemos un pouco de historia, podemos recordar que levou casi medio século rematar o trazado na liña, 18 anos para lograr o tramo A Coruña-Betanzos e 49 anos para lograr o tramo Betanzos-Ferrol. Estamos a falar dun dos tendidos máis difíciles dos ferrocarrís españois. 81 curvas, só 21 delas superaban os 300 metros de radio, 15 rampas e pendentes, unha vía ferroviaria con tendencia decrecente, pérdense uns 49.000 usuarios ao ano, ten 16 viaxeiros por circulación e só un 8,3% de viaxeiros recurrentes. Vemos como a orografía e as limitacións de velocidade da vía Coruña-Betanzos e Betanzos-Ferrol teñen velocidades máximas de 105 km por hora e 90 km por hora, respectivamente, pero na práctica a liña Coruña-Betanzos ten unha velocidade media de 85 km hora, en caso 50% do percorrido e a liña Betanzos-Ferrol de 75 km hora, e máis do 92% do percorrido. Polo que o tempo de traxeto, tanto en ferrocarril de media distancia como o Alvia, supoñen case o dobre de duración de traxeto que o uso de transporte por autoestrada e uns minutos máis que transporte por estrada. E vemos como, aínda que os servicios ferroviarios ofrecen unha tarifa máis económica, os usuarios optan pola viaxe en automóvil ou por autobús directo. Por todo isto, entendemos que a curto prazo é imprescindible eliminar o retroceso en Betanzos, construindo unha nova variante, mediante un bypass acompañado de melloras puntuais no trazado para eliminar limitacións de velocidade dos trens e adaptar as vías nas súas estacións para facilitar o cruce dos trens. Esta actuación tería un custo de uns 50 millóns de euros e suporía un aforro no tempo do traxeto duns 10 minutos. Sempre estamos a falar da viaxe Coruña-Ferrol ou Ferrol-Coruña parando en Betanzos, evidentemente. E xa, como un proxecto de futuro, entendemos como prioritaria a reactivación de actuacións para definir un trazado con características similares ás do eixo atlántico de alta velocidade, mediante a electrificación da vía, a definición do ancho da vía en coordinación con A Coruña-Vigo,
con sistema de seguridade RTMS que permitiría a circulación mixta de trens de viaxeiros e de mercadorías, acabando un tempo de viaxe de menos de 40 minutos e, insisto, realizando a parada na estación de Betanzos e que necesitaría dun investimento, xa estamos a falar de palabras maiores, duns 730 millóns de euros. Estamos a falar dunha necesidade prioritaria e clave para a nosa veciñanza e para o desenvolvemento de Betanzos e das áreas metropolitanas das cidades de Ferrol e da Coruña, polo que o noso voto vai a ser favorable aos acordos que se formulan nesta moción. Nada máis que engadir. Moitas grazas, señora alcaldesa. Grazas, voceiro. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero agradecer a ambos voceiros o apoio á moción que hoxe traemos aquí. Todos e todas as presentes somos coñecedores de que o transporte ferroviario é o medio de transporte máis ecolóxico que existe neste momento, que a adopción desta obra e das obras subseguintes nos permitirían comunicarnos coas dúas cidades que conforman o Golfo Ártabro e, por tanto, poñer a veciñanza de Betanzos con máis facilidade nestas dúas cidades. De todas as maneiras, agardamos que este apoio que hoxe se vai producir na sesión plenaria se traduza a curto prazo, a ser posible, nunha aposta real orzamentaria nas administracións que teñen competencia nesta materia. Moitas grazas e nada máis. Moitas grazas. Voceiro popular. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Grazas a vostede. Voceiro socialista, algo que engadir? Nada, simplemente a modo anecdótico porque o voceiro do Partido Popular insistiu en dúas ou tres ocasións que a partida recollida era claramente insuficiente. Estamos totalmente de acordo, pero este voceiro escoitou aquí neste pleno da corporación defender con vehemencia a distintos voceiros e voceiras do Partido Popular a mesma partida económica no seu momento. Vemos que o discurso se vai modulando independentemente de que goberne no Estado da nación. Nós seguimos firmes, reclamábamos con vehemencia contra o goberno do Partido Popular e reclamamos con vehemencia ao goberno do Partido Socialista en España que estamos ante unha necesidade prioritaria e absoluta para a nosa veciñanza e para a bisbarra da Coruña e de Ferrol. Nada máis que engadir, señora alcaldesa. Reiterar o noso voto afirmativo. Vale. Grazas, voceiro. Señor secretario, entendo pola manifestación dos tres voceiros e voceiras que este punto queda aprobado por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. Perfecto. O punto seguinte é o punto sétimo, moción do PSOE sobre inclusión, proxecto fondos Next Generation. Voceiro socialista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, alá polo ano 2016, o Concello de Betanzos e a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio firmaban un convenio de colaboración para a execución da actuación denominada Mellora do Sistema de Abastecemento de Betanzos, cofinanciado polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, Fondo FEDER, no marco do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia 2014-2020. O investimento previsto inicialmente por aquel tempo, por aquel ano 2016, era de 1 millón de euros e tiña como objetivo a mellora do sistema de abastecemento para resolver a falta de capacidade de regulación e optimizar os procesos de potabilización da planta. Despois deste convenio, a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade e o Concello asignaron dúas adendas, a primeira, na que se modificaban os prazos de execución da obra, pasando do período 2016-2019 ao 2018-2020, e unha segunda adenda na que os prazos pasaban a ser do 2018 ao 2021 e para o que o Concello completase o orzamento inicial achegando 205.118 euros, quedando a cantidade definitiva para as obras en 1.350.427,73 euros. Dos que despois da Unión Europea, que achega 858.982,13 euros, a entidade que máis tocou invertir foi o propio Concello de Betanzos, asumindo 205.118,13
por riba da Xunta de Galicia, que ao final destinou 200.429,16 euros o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, que achega 85.898,21 euros. Ainda que estamos a falar dunhas obras vitais para o funcionamento do sistema de tratamento de auga potable e, por tanto, para garantir o servicio de veciñanza, non podemos esquecer que este proxecto, no seu inicio, previo a firma do convenio coa Xunta, segundo aquel anteproxecto redactado por Augas de Galicia, superaba os 3 millóns de euros, creo recordar que 3.200.000 euros, xa que contemplaba unha serie de actuacións para unha segunda fase que completaban as desta primeira fase. De feito, hai traballos que agora se executan que inclúen unha obra civil á espera de dotación de equipos técnicos que estarían contemplados nesa segunda fase. É dicir, entre outras cousas, quedaría pendente para sacar o maior rendemento posible e garantizar o servicio cunha proxección ata o ano 2043 unha serie de actuacións entre as que figuran o tratamento do ozono que agora só se contempla a obra civil. Faltarían, por exemplo, os equipos e instalacións asociadas, así como o edificio de xeradores de ozono, tanques de almacenamento, para favorecer así a calidade da auga e evitar o risco de formación dos compostos como trialometanos. Tampouco se contemplaron novos equipos de bombeos de captación e impulsión nesta fase, para que se poida chegar aos 120 litros por segundo e non quedarse nos 75 litros por segundo actuais. E, entre outras cousas, tampouco se incluiu unha nova liña de filtración que iría colocada no interior do depósito de auga bruta. En resumo, actuacións complementarias necesarias a nivel técnico e de equipamento que máis ou menos rondaría, segundo ese estudio realizado polos técnicos de Augas de Galicia antes da firma do convenio do ano 2016, os 1,7 millóns de euros. Trátase, polo tanto, dunha cantidade que o Concello non pode asumir e para que é necesario buscar a axuda de outras administracións. Por esta razón, tendo en conta a importancia do proxecto e o que supón para Betanzos, coincidindo co momento que nos toca vivir os fondos europeos que virán ao noso país, entendemos que esta actuación como prioritaria na relación dos proxectos que a Xunta de Galicia vai a incluir para todos os fondos europeos de reconstrucción Next Generation, trasladándolle a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade os estudios que xa están redactados sobre as melloras pendentes e que a propia Consellería tamén dispón, despois de que a Xunta, con fondos propios, non contemple a curto prazo a execución deste proxecto, cando entendemos que hai unha disposición pola Administración autonómica, cando a auga é un dos obxectivos prioritarios, e así o manifestou o presidente. Por todo isto, entendendo que é agora o momento que o proxecto está redactado, propoñemos ao Pleno da Corporación Local a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia que incorpore na relación de proxectos para os fondos europeos de reconstrucción Next Generation a segunda fase de mellora do sistema de tratamento e abastecemento de augas do Concello, que completa as obras que se están a levar a cabo nestes momentos cun orzamento duns 1,7 millóns de euros, facultar á alcaldesa de Betanzos ou ao concelleiro ou concelleira no que delegue a realizar todos os trámites oportunos para dar cumprimento aos anteriores acordos. Entendemos que estamos ante unha necesidade, entendemos que estamos ante boa disposición, como así manifestou o presidente da Xunta de Galicia, en que esta irá ser a legislatura da auga e, evidentemente, todo o compromiso do Concello de Betanzos para colaborar arreo para dispor desa estación de tratamento conforme a ese anteproxecto redactado polos técnicos de Augas de Galicia alá polo ano 2014. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas a todos e todas. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi brevemente, é dicir, todas as aquí presentes somos conscientes de que esta é unha obra de necesidade vital para toda a cidadanía de Betanzos. A cuestión da auga é unha cuestión primordial para todas nós. Levamos varios anos de retraso nesta obra, unha obra que todos somos conscientes que lle corresponde á Xunta de Galicia. Mentres tanto, que asistimos con frecuencia a unha lea partidista en que quen ten que asumir o custo que conleva a obra da que estamos a falar, e o que é certo é que a infraestructura segue igual e seguen sen chegar os fondos. Desde o BNG tanto nos importa, é dicir, danos exatamente igual de onde veñan os fondos, se veñen directamente dos orzamentos da Xunta, dos fondos Next Generation ou do Ministerio. O caso que esta obra debe acometerse o máis pronto que sexa posible.
e que se debe asumir porque a calidade da auga que recibimos nas nosas casas os veciños non cumpre os requisitos que debe cumprir. Por todo iso estaremos a favor desta moción e non vou engadir máis nada nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira popular. Voceira popular, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, no nome do Grupo Municipal do Partido Popular de Betanzos, gustaríanos dar a benvida de forma definitiva ao señor secretario do Concello, xa que non tiveramos oportunidade antes de transmitir e desexarlle, lóxicamente, o millor desta forma definitiva. Xa entrando en cuestión, a moción, o abastecemento, o saneamento e tamén a depuración, como todos sabemos, son competencias puramente municipais. A prestación destes servizos é responsabilidade e obriga dos concellos, porque así o establece a normativa básica en materia de réxime local. O Concello de Betanzos, aos veciños e veciñas, cóbranos, lóxicamente, a prestación destes servizos e obriga da Administración Municipal dedicar estes cartos que se cobran a mellorar o servizo, modernizando ou ampliando, se for preciso, as instalacións, facendo labores de mantemento e promovendo a eficiencia dos dispositivos. Unha asunción de competencias que, lóxicamente, non é incompatible coa colaboración que a Xunta de Galicia mantén permanentemente cos concellos en todos os eidos relacionados coa xestión da auga, non só no económico e no técnico, sino na dotación de infraestructuras. Proba desta implicación, no caso que nos compete hoxe, é a obra que se está a cometer agora mesmo por parte da Xunta de Galicia para mellorar o tratamento e o abastecemento das augas municipais. Unha colaboración que entendemos que non ten que prestar en exclusiva a Xunta, tamén o Goberno Central e tamén a Deputación da Coruña poderían implicarse. Nos facémonos a seguinte pregunta: por que non o fan ou por que non se lle require que o fagan? É habitual no PSOE reclamar á Xunta que se faga cargo de competencias que non lle corresponden, pero que non é tan habitual é que exhorte a outras a facelo como a Deputación Provincial, que como Concello de todos os concellos, neste caso da provincia da Coruña, debería prestar axuda ás administracións locais ou a nacional con competencias nesta materia. Se a xestión da auga fora igual de importante para todas as administracións, tería que verse reflexado na súa organización e na distribución do seu orzamento, do mesmo xeito que o está a facer, neste caso, a Xunta de Galicia. Se, como se deriva desta iniciativa, estáse tratando de delegar todo nun terceiro para que solicite fondos á Comisión Europea para resolver un tema tan importante como é o abastecemento á poboación, pode concluírse que quizáis o problema non sexa tan prioritario para o Concello como se trata de facer ver. Penso que temos que ter presente que para abordar a segunda fase da mellora do abastecemento do noso Concello hai que definir moi ben o alcance do problema, á vista do que se está a executar nesta primeira fase. Hai, por tanto, que redactar un proxecto construtivo, tramitalo con todas as administracións que poidan verse afectadas pola súa execución e tamén facer a tramitación medioambiental correspondente. Tamén hai que conseguir e poñer a disposición os terreos necesarios para acometer as obras e, despois de todo iso, licitar e executar as mesmas. Descoñecemos se o Concello xa empezou a traballar neste aspecto ou se pretende que todo este procedimento, incluído o orzamento e tamén a execución das obras, lle faga a Xunta de Galicia. Non hai dúbida que ter claro o alcance do proxecto e unha estimación económica ben fundamentada, volvo a insistir, o ideal sería dispoñer dun proxecto construtivo, sería o primeiro paso para poder realizar calquer tipo de candidatura de captación de fondos e para buscar tamén calquera tipo de apoio económico para a financiación das obras. Que pasos ten dado a este respecto o Concello? Pensamos que a Xunta xa está a colaborar co Concello de Betanzos na resolución do noso problema co abastecemento, non só dende o punto de vista orzamentario, senón tamén dedicando
moitos recursos técnicos. Así, para o desenvolvemento da primeira fase se tivo que realizar todos os pasos antes indicados, dende o proxecto a execución da obra que se está facendo agora mesmo, e priorizar, lóxicamente, esta actuación fronte a outras moitas solicitudes de colaboración por parte de outros concellos, que supoño que tamén terán dificultades semellantes ou incluso maiores coa xestión destes servicios que lle son propios. Evidentemente, nós estamos a defender os intereses de Betanzos, non os de outros concellos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención e moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular. Voceiro socialista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Simplemente aclararlle a voceira do Bloque Nacionalista Galego, coincido prácticamente en todo o que escucho, pero porque si lle quero aclarar e deixar de forma meridiana e a claridade de que a calidade das augas cumpre con requisitos sanitarios. En todo momento que houbo servizo de abastecemento, cumpríronse cos servicios con requisitos sanitarios. Ben é certo que en episodios de xoiva se dá un nivel alto de turbidez, pero grazas ao traballo inxente dos operarios e operarias de mantemento da planta, en todo momento se garantizou que os parámetros cumprían cos requisitos. E cando estaban dentro da porcentaxe de turbidez que hai que dar conta a instancias superiores se deu conta, pero en ningún momento se chegou a ter que cortar o servicio de abastecemento. Non é que estuveramos moi lonxe, pero, bueno, se paliou de forma efectiva nese momento e gracias ao traballo constante e de 24 horas ao día neses momentos de episodios de máxima turbidez por parte da empresa concesionaria. Sobre a intervención da voceira do Partido Popular sobre a implicación, estamos totalmente de acordo. Miren se estamos totalmente de acordo que o Concello implicouse achegando máis fondos que a propia entidade de augas de Galicia. A maior contía lle corresponde a fondos FEDER, seguido polo Concello, Xunta e Estado, ou Estado de forma insignificante. Non estamos a pedir nada que non se houbera feito noutros concellos. Lle teño que dar a razón a voceira nacionalista non da lea das competencias. Ya teño que dar. Pero é que están medianamente non. Están clarísimas. Non sei se se ve, simplemente lle vou enseñar Augas de Galicia. Está a disposición de todos e de todas no portal de transparencia da Xunta de Galicia. E vou a ler. Memoria xustificativa do convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Augas de Galicia e o Concello de Betanzos para a execución da actuación mellora do sistema de abastecemento en Betanzos, a Coruña, cofinanciado polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, FEADER, no marco do Programa de Desenvolvemento Rural Galicia 2014-2020. Primeiro, a entidade pública empresarial Augas de Galicia é o órgano de administración autonómica que ten atribuído o exercicio das competencias en materia de augas e obras hidráulicas. Entre outras competencias, e de acordo co establecido na Lei 9/2010, de 4 de novembro, de Augas de Galicia, correspóndelle a esta entidade a adopción de medidas que garantan o abastecemento aos concellos e a supervisión das redes básicas de abastecemento en alta. No mencionado ámbito material, constitúe un dos nosos obxectivos a garantía de suministrar de auga en calidade e cantidade axeitada aos núcleos de poboación legalmente constituídos. Coas obras obxecto deste convenio preténdense resolver os problemas de falta de capacidade de regulación, mellorando e optimizando os procesos de potabilización. Estamos a falar dunha infraestructura da rede de abastecemento en alta competencia de Augas de Galicia. Non o di este voceiro, o di, Santiago de Compostela, asinado o 7/7/2016 ás 8:49 horas por Rodríguez Martínez Roberto, director de Augas de Galicia. Non son as miñas intervencións, é un papel oficial da Xunta de Galicia asinado por aquel entonces director de Augas de Galicia.
Polo tanto, están recoñecendo as súas propias competencias en alta. As competencias en baixa son do Concello. A Deputación, ningún tipo de competencias neste aspecto, como tampouco as ten, non ten competencias no ámbito patrimonial. O di claramente a Lei de Patrimonio de Galicia, que é competencia da Administración Autonómica protexer, conservar, difundir e promocionar o patrimonio cultural da nosa comunidade autónoma. Sin embargo, quen puxo os fondos para a restauración e rehabilitación do pasotempo a día de hoxe foi a Deputación Provincial da Coruña. Como está a chegar fondos por distintos plans reglados, efectivos, suspendeu todos esos procesos de subvencións e cada concello nos cinguimos a un plan no que sabemos os fondos que nos van a tocar. Instamos en reiteradas ocasións que faga o mesmo a Xunta de Galicia e non o está a facer. Non sei o porqué, bueno, si sei o porqué. Polo tanto, a Xunta de Galicia está a colaborar con este Concello na mellora desta planta potabilizadora. Estamos a falar dunha actuación en alta, o que estamos a demandar é a Xunta de Galicia que incluya nos fondos europeos, xa é que nin estamos pedindo que o faga con cargo aos seus orzamentos, e estamos pedindo que o faga a través destes fondos estruturais, perdón, estes fondos non estruturais adicionais Next Generation, e ten tamén os fondos estruturais dos que dispón para facer esta actuación. Non estamos pedíndolle nada que non recibiran outros concellos. Non estamos negándonos a axudar. Di vostede que teñen que dentro do concello, se somos coñecedores do alcance do problema. Sí, mire, tamén, se entran na páxina da Xunta de Galicia, leva un pouco de tempo, pero é rápido de encontrar. No proceso de licitación desta obra, fálanse dun estudio de 3 posibles alternativas. E aí xa figura a opción 1, que é a mellora valorada, o proxecto básico titulado Mellora de abastecemento en Betanzos, a Coruña, con clave 215.096, é a mesma clave que ten agora esta obra, que foi redactado en decembro do 2014. Esta actuación, este anteproxecto, contemplaba unha precoración na ETAP que podía xerar trialometanos, como incidimos, pero que existía a alternativa do ozono. Tiña un presuposto de execución de contrata de 3.203.000 euros e actuábase na captación, na impulsión, no tratamento da ETAP para chegar a esos 120 litros por segundo, máis incluía un depósito dunhos 2.200 metros cúbicos que garantizaba as 24 horas de disposición de auga, aínda que a planta estivera parada. Eliminaba o depósito de augas brutas e instalaban filtros abertos. Nesa mesma páxina siguen falando da opción 2, que tiña unha cuantía de 1.051.000 euros, mediante un retratamento físico-químico en cabeceira na ETAP, pero que non contemplaba melloras na impulsión e, polo tanto, falta caudal para meter agua na planta e non contemplaba a construción dese novo depósito. E había unha terceira opción que era a mellor valorada dentro desos estudios de alternativas sobre o primeiro proxecto, que tiña un importe de execución según contrata de 1.600.000 euros, que utilizaba o depósito de auga bruta como depósito de almacenamento, non contemplaba a mellora integral da captación, a impulsión seguía sendo polo mesma traza, ven sendo a segunda opción, pero se instalaba un dispositivo antiariete para que no momento que o bombeo parase de funcionar toda a auga que estaba sendo impulsada e retrocede en caso de que non leve este dispositivo, pode chegar a reventar as tuberías, e contemplaba tamén un encamisado das conduccións e reutilizaban o depósito de auga bruta para ampliar a capacidade de auga xa tratada. Ao final optouse por esa opción 2, pero incluindo esas limitacións económicas
do proxecto e que non interviña na captación nin a elevación da auga bruta. Polo tanto, estamos a falar que con esta intervención, e xa remato, a planta vai ser dimensionada para tratar 120 litros por segundo de auga, pero a impulsión só é capaz de impulsar 75 litros por segundo. Por lo tanto, é un embudo en sentido inverso. Temos capacidade de tratamento, pero non temos caudal de auga. E se obvian moitos aspectos que se contemplan nese anteproxecto ou memoria valorada. Por lo tanto, o alcance do problema existe, os terreos son os que xa están en titularidade municipal, posto que é actuar xa existente no bombeo, na impulsión e dotar ese edificio que se vai facer agora e que non se dota de equipamento para que se fai. E o proxecto constructivo, miren se xa ten Augas de Galicia. De todas formas, se o perderon, lle reenviamos unha copia. Por lo tanto, non creo que sea o problema o proxecto constructivo para que a Xunta de Galicia incluya nas obras desos fondos europeos un proxecto como este. E que, insisto, nin lle estamos pedindo á Administración Autonómica que realice un proxecto a maiores novo, nin que dote con unha cuantía importantísima sobre a súa competencia do abastecemento en alta, con cargo aos seus orzamentos, simplemente que o tramite a través dos fondos europeos. Nada máis que engadir. Señora alcaldesa, moitas gracias pola atención. Grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, brevísimamente, moi breve. Reitero o noso voto a favor desta moción que presentan hoxe e reincido, por favor, no que dixen na miña anterior intervención. Deixen xa o electoralismo, deixen xa as leas partidistas e, por favor, acometan e rematen esta obra que é unha obra primordial para toda a veciñanza de Betanzos polo carácter importantísimo que ten a cuestión da auga para todos e todas nós. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Mire, voceiro do Partido Socialista, eu non sei se o proxecto ten Augas de Galicia ou non o ten. Dende logo, o Partido Popular de Betanzos é a primeira noticia que ten sobre este proxecto. Eu lle pido que repase a Lei de Bases de Réxime Local, o artigo 25, cales son as competencias dos municipios. E penso que aí están ben claras. Igual que di vostede, isto non o voceira do Partido Popular. O di unha lei que leva en vigor dende o ano 1985, que non é de entonces. Por lo tanto, eu lle pido que a repase e que, que poida haber aí cales son as competencias dos municipios. O que temos claro é que a mellora que se está a executar agora mesmo, como decía, permitirá duplicar a cantidade de tratamento da planta e, lóxicamente, garantindo o abastecemento tanto en cantidade como en calidade da auga. As obras xa están en execución. Somos coñecedores que, ademais, a Xunta xa adxudicou a redacción do Plan Director de Saneamento de Betanzos por un importe de máis de 400.000 euros. En el, evidentemente, establecerán as actuacións que serán necesarias a cometer para solucionar de xeito definitivo todos os problemas de saneamento de augas residuais, tanto en tempo seco como de chuvia. E tamén incluirá a realización dun inventario do sistema coa localización de puntos de vertido ao dominio público ou a identificación de zonas de baño ou de especial protección ambiental. De entrada, o que temos é unha rede de saneamento, evidentemente, que ten un problema grave. No núcleo urbano hai unha rede única para pluviais e residuais con conducións moi antigas e, ademais, deterioradas. Hai que ter en conta tamén todas as actuacións que se están a desenvolver non só no Concello de Betanzos, pero que sí que nos benefician, que son no entorno da nosa ría, tanto en Gandarío como Sada, como Paderne, Pontedeume, e nada máis, un investimento
que supera, ademais, pois, os 17 millóns de euros. Nos pensamos que primeiro o que hai que facer é rematar as obras que se están a cometer, que acaban de empezar, e despois ou paralelamente, pois o Concello terá que estudar e planificar os pasos seguintes en función das necesidades ou problemas que se detecten na rede. Nos, evidentemente, non podemos estar en contra dunha mellora para o noso Concello, pero que non entendemos é que, sen facer unha primeira fase, xa nos poñamos ca segunda fase. Por todo o exposto, pois o voto do noso grupo municipal será o da abstención. Nada máis que engadir e moitas gracias. Moitas grazas. Antes de pasar á votación desta moción, quero facer unha serie de apreciacións. En primeiro lugar, decir que esta obra que se está levando a cabo en base a ese convenio que no seu momento asinou o Concello de Betanzos con Augas de Galicia, vai a mellorar considerablemente a calidade da auga, e iso é moi positivo para Betanzos, pero entendemos que o millor, o desexable, sería complementar esta primeira fase dun proxecto que ten Augas de Galicia e que di a voceira que a primeira noticia que ten, pois sorpréndeme que teña ese descoñecemento, porque ese anteproxecto fixeron os técnicos de Augas de Galicia no seu momento e rondaba os 3 millóns de euros. Non entende que antes de rematar estas obras xa estemos a pensar na seguinte fase, e que agora é o momento de presentar proxectos para eses fondos europeos Next Generation. Non é cando rematen as obras, é agora. Por iso agora pedimos á Xunta de Galicia, que é quen pode presentar eses proxectos, que ten ese proxecto e que cumple todos os requisitos que deben cumplir os proxectos que se presenten para este tipo de fondos europeos, que non se esqueza de Betanzos. Por iso, se non o entende, explícollo, este é o momento. Este é o momento. Sin entrar a discutir de quen son as competencias, aínda que creo que o voceiro, neste caso do Grupo Socialista, o deixou meridianamente claro, non lle podo consentir que diga que é habitual para o Partido Socialista requerir a outras administracións competencias que non son súas. Porque se quere, repase o que leva pasando ao longo deste longo ano de pandemia, as competencias que asumiron os concellos, non só este, todos os concellos de Galicia, de calquera cor, do Partido Popular tamén, e constame, que estou na FEGAM neste momento, e constame as competencias que asumiron os concellos de quen eran competencias. Así que por aí non lle permito que vaya. En neste caso, repito, o voceiro socialista explicoulle moi ben, leu un documento oficial da Xunta de Galicia, quen ten as competencias neste caso. Pero sin entrar en eso, o que pedimos é que se inclúa este proxecto que xa está feito para poder optar a eses fondos. Nada máis, e defendemos, por suposto, os intereses de Betanzos, porque este é un tema moi importante para a cidadanía de Betanzos, como ben decía a voceira nacionalista. Prioritario este tema. Así que pediríalle tamén que defenda os intereses dos betanceiros e betanceiras por diante de outros intereses. Así que, dito isto, señor secretario, que se someta a votación este punto. Bueno, pois sometemos a votación o punto. Amelia, do BNG. A favor, grazas. Pasamos ao Partido Popular. Cecilia. Abstención, gracias. Vale. E Diego Fernández, de representación do BNG. Perdón, do Partido Socialista, disculpa. Nada, desculpado, señor secretario. A favor, evidentemente. Ben, esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular.
punto seguinte. Vale. Antes de dicir o punto seguinte, se me permitides, gustaríame agradecer as palabras de Cecilia. Seguro que son extensivas ao resto da corporación pola nova toma de posesión pola miña parte no posto de secretaria. Moitas gracias a todos. Son extensivas a toda a corporación, secretario. Xa non imaginaba, por eso fago. Moitas gracias. A todos. Pasaremos ao punto seguinte, que é o punto oitavo, que é a moción do Partido Popular para a comparecencia do concelleiro delegado de Obras. Ben, pois na pasada comparecencia lín o regulamento, témolo todos e todas moi fresco, non o vou volver a ler, así que corresponde que o Partido Popular, que é o que solicita esta comparecencia, explique os motivos que lle levan a elo, por eso, voceira do Partido Popular ten a palabra. Voceira ou voceiro, non sei. Voceiro popular, ten a palabra. Disculpe, ten o micrófono silenciado. Ahora sí. Ten a palabra. Buenas tardes, muchas gracias, señora alcaldesa. La historia es que como a petición reiterada de muchos vecinos de la calle del Pintor Seijo Rubio, pues requeríamos la presencia del concejal de Obras para que nos informe y informe al Pleno del estado actual de las obras, dado que muchos vecinos no saben si está acabada, no está acabada, y es un poco pregunta sobre ese tema. Eso es por lo que era la comparecencia nada más. Por ejemplo, si la obra está finalizada o no, o cuándo va a estarlo, es que no sabemos si está acabada o no. Si está finalizada, ya existe un certificado final de obra o no, o si ha sido recepcionada por el concello. Ese tipo de preguntas, nada más para que el concejal nos contestase un poco para saber cómo está la calle Pintor Seijo Rubio, nada más. Rematou. Eso es lo que queremos. Sí, exactamente, que si el concejal puede y tiene a bien contestarnos, pues eso, ¿cómo está la calle del Pintor Seijo Rubio en este momento? Muy ben. ¿En qué situación se encuentra? Me refiero, si está, no está acabada, bueno, un pouco que nos cuente como está. De acordo. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o BNG entendemos, obviamente, que a veciñanza de Pintor Seijo Rubio estea preocupada, mesmo enfastiada por esta cuestión, dado que sempre que hai obras deste tipo, pues, os veciños e as veciñas son os grandes perxudicados porque ven alterada a súa vida normal, é certo. Estamos a favor da comparecencia do concelleiro de Obras no sentido de que canta máis información teñamos todas as persoas que integramos o pleno e a veciñanza en xeral, pois mellor, é dicir, un exercicio de transparencia sempre será ben recibido, non obstante, é unha obra ou é unha rúa que hoxe mesmo está aberta ao tránsito, os garaxes están abertos, entendemos que se non está finalizada, pois son retallos o que quedan para a súa apertura e non temos nada máis que engadir, é dicir, pola nosa parte, será ben recibida esa intervención, mas entendemos que tampouco se estendeu o atraso tantísimo como se pasou con outras obras que tiveron lugar na mesma zona do concello. Moitas grazas e nada máis. Grazas, voceira. Pois, concelleiro delegado de Obras, ten a palabra. Ben, sobre a petición que acaba de realizar o Grupo Popular no sentido de si este concelleiro tiña ben e de si este concelleiro estaba disposto a dar explicacións, evidentemente. Todas as explicacións que se lle diron aos veciños e ás veciñas que chamaron ao concello por teléfono, que en obra os requiriron ou que pediron cita e se lles atendeu neste despacho foron contestadas e non hai ningún tipo de inconveniente en facelo ahora. Faltaría máis entre o órgano pleno da corporación. Simplemente, a modo anecdótico, que evidentemente que a comparecencia se vai a producir, falábamos antes de legislacións, o Reglamento Orgánico Municipal di que as comparecencias dos concelleiros do Grupo de Goberno poderán
realizarse ben a petición propia ou ben a pedimento de dous grupos políticos da Corporación Municipal. Non estamos ante ningún desos dous casos, pero insisto, non hai ningún tipo de inconvinte, aínda que non se recolla o que reflite o Reglamento Orgánico Municipal, e sempre que o pidan, sempre vai haber un membro do goberno local para dar as explicacións oportunas sobre calquera cuestión do día a día do noso Concello. Ben, vou a facer a miña comparecencia, vou tratar de ser o máis breve posible e para que quede a cousa meridianamente clara. Ben, o proxecto de mellora da organización e dos servicios da Rúa Pintor Seijo Rubio contemplaba a rehabilitación integral das beirás rúas, ampliando o seu ancho e mellorando o seu deseño na medida do posible, proxectando tamén unha ampliación para os pasos de peós, actuando sobre os pavimentos e renovando o trazado da rede municipal de abastecemento de auga. Nesas seccións onde ainda se mantiña o fibrocemento, así como todo o trazado de drenaxe e recollida das augas pluviais que ata a actualidade era a través dun sistema unitario e que se renovou a través dunha rede separativa. Isto ven a colación tamén do anterior punto, cando se manifestaba que o Concello ten unha única rede. Non é así. En moitas zonas xa se está traballando e xa se traballou en facer unha rede separativa de fecais de pluviais. Si é certo que en algunha zona as pluviais siguen indo ás fecais e en algún caso puntual que se está a traballar nel algunhas malas conexións de comunidades de propietarios ou de veciños individuais fixeron as súas conexións da rede da súa acometida de fecais á rede de pluviais con seguinte perigo para o medio ambiente. Estamos tratando de que esas cuestións por malas conexións de forma evidentemente involuntaria de que se vaya solventando. Ben, nesta obra, e perdón por o desvío, inclúese tamén a prestación da rede de alimentación para as novas luces previstas polo Concello. Tamén se contemplou a mellora de sinalización viaria, tanto no pintado horizontal como na sinalización vertical e no equipamento urbano existente, que se proxectou dun xeito homoxéneo e similar a actuacións realizadas recentemente polo Concello en outras rúas da zona urbana, como pode ser a Rúa Castelao, a Rúa Venezuela, Pintor Seijo, Alcalde Becaría ou Alcalde Tomás da Pena. Así vemos como se sustituíron todas as cubertas das instalacións existentes, é dicir, as tapas dos servicios de pluviais e de fecais e as tapas das raquetas, e proxectáronse modificacións puntuais nos puntos de encontro entre rúas e novos pasos de peóns. Dado que as obras afectaron prácticamente a totalidade do trazado da Rúa Pintor Seijo Rubio, concretamente dende a altura da Praza Francisco Blanco ata o entronque coa Avenida de Castela, os traballos organizáronse en dous tramos, co fin de permitir o funcionamento restringido da rúa durante o maior tempo posible, evitando, na medida do posible, as molestias veciñais derivadas da obra que sempre as houbo, as hai e as vai a haber. Durante os traballos de levantamento e reposición das instalacións de saneamento de pluviais, é dicir, no picado da rúa, detectouse que o trazado da rede de telecomunicacións existente que discurría pola zona do tráfico rodado encontrábase a unha cota moi superficial. Temos que ter en conta que este tipo de instalacións debe protexerse nun dado de formigón e debaixo da capa de rodaxe. Neste caso non era así, polo que foi necesario picar manualmente o bloque de formigón existente para evitar danar a instalación existente e ainda así foi necesario realizar reparacións nas devanditas instalacións. Do mesmo xeito, atopáronse pasos de instalacións eléctricas de media tensión, propiedade da compañía distribuidora, que non estaban ni registradas na plataforma Incolan, nin comunicada a súa existencia ao Concello. Por todo isto, foi necesario reformular o trazado das instalacións, levando algúns tramos a modificar a profundidade das ditas instalacións, facendo necesarios traballos de apertura de gabias sobre un terreo máis duro do previsto. Non obstante, aínda que estes cambios supuxeron un atraso con respecto ao calendario inicialmente previsto, en ningún momento as obras se paralizaron. En relación ao formigonado, propúxose a súa execución en tramos curtos, por varias razóns, para garantizar, na medida do posible, a calidade dos acabados, para ter control sobre os tempos de fraguado, especialmente en períodos con alta humidade no ambiente e baixas temperaturas, como as que estivemos a vivir no primeiro trimestre do ano, e para evitar as
contraccións durante o secado do formigón. Por todo isto, dende a dirección facultativa non se recomendou o formigonado continuo en só 2 fases. Foi durante o proceso de rasanteo e compactación do firme para o posterior formigonado cando se comenzaron a producirse atrasos. Hai que ter en conta neste punto que durante este tipo de traballos existe un control de calidade realizado por unha empresa externa, control que verifica a calidade e a idoneidade de algunha das fases, tales como o tipo de formigón, a inspección dos colectores mediante cámaras ou a resistencia da superficie para o posterior formigonado. Durante a realización das probas de carga dinámica, para garantir que a subbase do pavimento de formigón conta con unha resistencia adecuada debido ás condicións meteorolóxicas vividas, con períodos prolongados de choiva constante, o contido de auga da base era demasiado elevado, polo que os ensaios de calidade realizados obtiveron, por varias ocasións, a non conformidade por parte da empresa externa do control de calidade. Así, houve que engadir o efecto da vaguada que se dá nun tronco no encontro entre a Rúa Pintos Seijo Rubio e a Avenida de Castela, onde hai un estancamento de augas da choiva e a escorrentía atrasou a compactación de subbase e demorou excesivamente o formigonado deste tramo. Unha vez máis, as probas de control de calidade do estado de compactación de superficie da estrada foron positivas. Os traballos continuaron con normalidade, concretando os tramos sucesivos na medida que as condicións meteorolóxicas o permitiron. Aquí, por culpa desta compactación da subbase, o tempo estaba acompañando, recreceronse os pozos, preparouse todo este tramo para formigonar nas fases que a dirección de obra estimou e cando se tiña previsto facer as probas de compactación foron uns días, semanas de choivas graves e non permitiron. Por lo tanto, esta zona da rúa tivo que estar sin formigonar un período alto de tempo, hasta que, insisto, as probas da empresa externa de control de calidade foron positivas. Tamén temos que non podemos esquecer que os traballos de formigonado teñen que realizarse en días completos nos que non chove, especialmente cando se trata de rúas pendentes, como o caso. Ben, para rematar esta primeira intervención, a comparecencia en sí, quero engadir que todos os atrasos producidos están justificados pola dirección facultativa da obra e polos técnicos municipais, tomados segundo criterios técnicos e non políticos, e segundo 2 informes realizados pola dita dirección facultativa. O primeiro de data do 21 de decembro do ano 2020, no que se fai constancia de que, con motivo das condicións climatolóxicas adversas nas pasadas semanas que impiden o formigonado da rúa, unidas á aparición dun terreo de maior dureza do previsto durante os traballos de apertura das gabias e posta en obra das novas instalacións da rúa, así como pola xestión da situación da crise sanitaria, o encargado da obra lle transmite a dirección facultativa a conveniencia de solicitar unha prórroga para a correcta execución dos traballos e corroborando esta dirección que estes aspectos son así e constatando coa empresa o día 19 de febreiro como data da finalización efectiva dos traballos pendentes. E, novamente, con data do 18 de febreiro de 2021, emítese un segundo informe da dirección facultativa no que novamente se pon de manifesto que con motivo das condicións climatolóxicas adversas das pasadas semanas que impiden o formigonado da rúa, constátase coa empresa constructora o día 19 de marzo como data da finalización efectiva dos traballos. Como está a rúa a día de hoxe? Ben, quedan uns pequenos aspectos pendentes. Hoxe mesmo se estiveron colocando uns volardos, recolocando outros. Está por finalizar a terminación dos alcorques na zona que xa están colocados na zona final, á altura do antigo centro de saúde. Hai que rexeros de terra e facer un pequeno plegado aí in situ, pero non se vai a ver afectada a circulación, evidentemente. A rúa tópase sinalizada, aberto ao tráfico e os accesos aos garaxes habilitados. Insisto, como así o estiveron cando os traballos o permitiron. E sobre este aspecto, que tamén fixeron algún rogo en algún pleno, quero incidir que dende esta concellería realizáronse diversas xestións coa empresa concesionaria do aparcamento subterráneo na Praza dos Irmás García Navera, concretamente alá polo mes de novembro de 2020, en completa sintonía ca veciñanza que se interesou pola situación para que esta veciñanza afectada tivera un prezo inferior ao vixente durante a duración das obras e así foi por parte da empresa concesionaria. Polo tanto, estes 2 retrasos están totalmente xustificados
por esos dous informes da dirección facultativa e nada máis que engadir. O dito, a rúa está aberta ao tráfico, os garaxes abertos e quedan esos pequenos detalles para recepcionar a obra e facer a última certificación en canto os técnicos municipais estén de acordo cos traballos. Moitas gracias, concelleiro, voceiro popular, ten a palabra. Ten o micro silenciado. Voceiro popular. Agora sí. Perfecto, ahí está. Gracias, señora alcaldesa. Vamos, lo que no entendí es si la obra está finalizada legalmente. Quiero decir, si hay un final de obra, entendí que recepcionada no está. Entonces, una obra, antes, si no hay final de obra, ¿cómo puede la gente pasar por ella? Es una pregunta técnica, vamos. Es una pregunta de... Las obras están cerradas hasta que haya un final de obra. Mientras tanto, hay unos problemas de seguridad ahí tremendas. Pero bueno, la pregunta fundamental, yo creo que es si el concello está de acuerdo con la calidad de los acabados de la obra, en cuanto a aceras, capas de rodadura, porque yo pasé el otro día por allí y vi que la capa de rodadura pues tiene bastantes deficiencias, desde mi punto de vista. Así como la colocación de volardos y alguna señalización viaria, pero sobre todo los volardos alguno impiden entrar directamente en el coche. Tienen que hacer un poco de maniobra, con lo cual pues es un problema para los demás viandantes de la vía, vamos, los demás automóviles de la vía. Una pregunta también, si el material depositado enfrente de la chocolatería, aquellas vallas metálicas, eran de la obra o no. Entiendo que no, porque los materiales de la obra deben estar dentro del ámbito de la obra. Entonces no sé por qué estaban aquellas parrillas allí tiradas y aún queda un trocito por, digamos, asfaltar o no, es hormigón. Echarle hormigón allí para poder ocupar ese espacio, con lo cual no está acabado aquello. Yo entiendo que los vecinos, hombre, entrar en casa se convierte en un suplicio. Durante 6 meses mi portal se convierte en la entrada de la obra, porque el ámbito, según los planos, el ámbito de la obra va hasta el portal, incluye la acera, con lo cual cualquier vecino, para salir de su casa, tiene que entrar en una obra, cosa que es ilegal, evidentemente. Yo no he visto, a lo mejor me equivoco, pero yo no he visto ningún plan de accesibilidad para los vecinos durante la obra. No lo he visto, quiero decir, a lo mejor lo hay y me tengo que callar, pero no lo he visto, con lo cual cada vecino al salir de su casa todos los días tenía que pasar por la obra, cosa que es ilegal. Ustedes saben que una obra debe estar cerrada, vallada y con los carteles correspondientes de prohibido la entrada a obra, uso del casco, bueno, todo ese tipo de cosas que vemos en todas las obras. Con respecto a los vehículos, algún vecino, me dirán ustedes que no, a lo mejor me equivoco, pero algún vecino me ha dicho que lo único que encontraron fue un cartel que dijeron a partir del viernes no se puede aparcar en los garajes. Esa fue la única información que tuvieron de la obra y que no podían aparcar en el garaje y así estuvieron 6 meses, con los retrasos, evidentemente era para 4. No lo sé. Yo ahí tengo mis dudas de que yo creo que un plan hubiera habilitado muy bien a los vecinos, hubieran estado contentos, no hubiera problema en accesos, tuvieran sus pasarelas, sus vallas, no unas pasarelas metálicas, aquellas planchas que vi yo y de madera para entrar y salir de casa, con el perjuicio que tiene para los vecinos. Una estando en una obra, que eso es un problema grave ya, entrar en una obra y salir de casa. Yo qué sé, eso es un poco, no sé, a lo mejor la empresa lo hizo así, pero bueno, habría que controlarlo un poquito mejor de que no, que los vecinos son los que tienen que sufrir durante 6 meses todo eso. Yo entiendo que bueno, eso, las aceras, hemos visto que algunas impiden que los coches entren en los garajes. ¿No? Yo creo que ligeramente no se mantuvo la rasante original en algún punto, y entonces sobre todo en alguna entrada, algún garaje que he visto, que rozan los coches al entrar cuando antes no lo hacían. Al acabado de la capa de rodadura, bueno, es un poco una ola. O sea, vas subiendo y bajando, hasta llegar al final de la carretera.
Yo creo que el retraso de la obra en más de un 50%, porque de 4 meses a 6 meses estamos hablando, ya estamos el 30 de marzo, o sea, ya casi son 7. Entonces, hombre, no sé, no me parece poco el retraso. De acuerdo que llovió, de acuerdo que hubo momentos en los que todos sabemos lo que son las obras y todo eso. Entonces, por ahí entiendo que no va a haber ninguna penalización contractual contra la empresa por los retrasos, dado que están amparados por la dirección facultativa. Pero bueno, entiendo que... Yo lo que no entiendo es que si la obra no está con final de obra y recepcionada por el ayuntamiento, ¿cómo estamos pasando con los coches por allí? Las terrazas abiertas, los coches aparcados, si no hay un final de obra. Es mi pregunta, si no hay un final de obra. Lo digo por tema de seguros, tema de tal, que pueden ocurrir algún accidente o alguna cosa, y habría unos problemas ahí. Pero bueno, en este caso, pues me parece bien. Pues informaremos a los vecinos de lo que nos ha dicho el señor concejal. Nada más y muchas gracias. Grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, para ser moi breve, simplemente, decir, podemos entender que haxa retrasos nas obras, son cuestións lóxicas e esperables, que todos comprendemos, mesmo cando facemos obras nas nosas casas. Non obstante, non nos parecen... Algo máis? Parecennos cuestións previsibles, é dicir, que choiva, que aparezan canalizacións que non están recollidas en ningún plano, ou mesmo que aparezan instalacións que non están como deben estar, todo iso debería estar previsto. Quizáis todo iso tamén se amañaría se non anunciásemos con foguetes de 7 estralos uns prazos que ao final nunca se cumplen. Se fósemos un pouco máis previsores e ao mellor menos precipitados a hora de dar prazos tan breves, solucionaríamos este tipo de cousas e a veciñanza non se sentiría tan decepcionada ou mesmo enfadada porque ve que se alonga ese prazo final que se lle diu nun comezo. Quixera facer, xa para rematar, mención ao fío do que comentaba o voceiro do Grupo Popular dos acabados da obra. Sen coñecer tan polo miúdo aqueles defectos que el menciona, así me gustaría mostrar a miña preocupación polo acabado que se lle diu aos bordes que rodean as camelias que hai ao lado do parque infantil. Uns bordes metálicos nas inmediacións dun parque infantil non semellan moi seguros, cando menos, estéticamente xa máis cuestionable, máis pensando na seguridade desas crianzas que circulan por esa zona con moita asiduidade, quizáis se debería recubrir. Ao mellor é unha cuestión que ainda non está rematada, descoñezo, son consciente de que onte ás 8 da tarde ainda había operarios traballando pola zona, por tanto, tampouco quero darle máis importancia a este tema, mas si me gustaría que se revisasen, como dicía o voceiro popular, cuestións como estas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro delegado de Obras, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Primeiro, este grupo de goberno tomou a decisión política de actuar na rúa Pintor Sico Rubio, de realizar unha mellora das infraestructuras desta rúa. Por lo tanto, tomada a decisión política, encargou o pertinente proxecto. Vou empezar a aclararlle as dúas cuestións que fixo a voceira do Bloque Nacionalista Galego. En base ao que acabo de dicir, os prazos de execución material da obra non os define o grupo de goberno. O grupo de goberno mostra a vontade política, encarga os proxectos e as persoas encargadas, os técnicos encargados de realizar o proxecto, estiman e cuantifican os prazos de execución. Decía que deberían de incluirse ou que deberían de estar previstos esas cuestións coas que nos atopamos. Como vamos a ter previsión dunha acometida que non está registrada en ningún sitio? Como vamos a ter previsión da cantidade de litros por metro cadrado hora que vai haber no mes de marzo? Podemos ir aos históricos, pero os prazos os marca a dirección facultativa a posteriori e, nun primeiro momento, os redactores do proxecto, que, neste caso, coinciden plenamente nas dúas mesmas persoas. As dúas persoas que proxectaron son as mesmas dúas persoas que levan a dirección facultativa, coordinadas e supervisadas en todo momento pola técnico
municipal. Na miña comparecencia, na anterior intervención, falei entre que unha das cousas que quedaban pendentes era o relleno dos alcorques das árbores que están no entorno do antigo centro de saúde. Iso ao que se refire vostede, xa o dixe, que había que rellenar con terra esos alcorques e plegar os bordillos. Poden ser bordillos de formigón, poden ser bordillos metálicos, como contempla o proxecto. Evidentemente, se lle vai facer un plegado para que en caso de que un rapaz ou unha rapaza ou unha persoa adulta non se manque se cae entre o rexeo de terra e ese plegado vai quedar, entendemos que correctamente, se houbera un bloque de formigón, a caída, o impacto tamén iba a ser grave, pero bueno, vamos a tratar de que sexa, que cumpla a normativa, evidentemente, e que sexa o mellor a presentación e o acabado o mellor para evitar posibles riscos, sobre todo cando somos coñecedores da situación, pero o que falta é eso, rellenar e plegar. Sobre o tema da chocolatería, que no ámbito da chocolatería, hasta creo que me veu vostede, ali un día pasaba vostede co seu vehículo e cando estábamos vendo precisamente eso. Eso non é o ámbito non está dentro do ámbito da obra, eso prodúxose unha caída dunha persoa, nese punto concreto estaba colapsada a placa de formigón, non é motivo da obra, fíxose a cata pertinente e detectouse unha rotura na cometida de augas fecais. Polo tanto, se pediu xa un orzamento para realizar esa mellora, se lle pediu a esta empresa, posto que xa estaba ali traballando, e agora o técnico está evaluando os precios a ver se están adecuados a según o proxecto da obra, se coinciden para iniciar o proceso de adxudicación. Esa malla metálica xa foi retirada porque a previsión era picar, poñer a malla e volver a formigonar, de paso que viña o formigón, entendendo que había colapsado a placa, pero o colapso produciuse por unha avaría na rede de saneamento. Por lo tanto, a actuación xa non é simplemente malla e formigón. Retirouse esa malla metálica ao ver que agora ten que ser resolta de outra maneira. Para eso se pasaron as cámaras para detectar a rede de fecais desa zona que non está dentro da actuación e en breve se reparará esa conexión e quedará outra vez todo en orde. Sobre os accesos, pola súa teoría, nesta obra non poderían acceder nin coches ni veciños ás súas vivendas durante 6 meses. Habería que buscarlle praza hotelera a todos, porque di que están para acceder ás súas vivendas accedendo pola obra, posto que o ámbito era o da portal da casa. Ben, para eso hai un plan de prevención de riesgos laborais, un plan de seguridade e saúde na obra, externo tamén, contratado polo Concello, como non pode ser... Deixeme que lle explique. Hai un plan de coordinación, unha empresa de prevención externa que fai este traballo a maiores do plan de prevención que ten que presentar á empresa antes da firma do contrato. Son as dúas vertentes. Por lo tanto, a empresa que ten contratada o Concello revisa e visa que en todo momento se cumplen esa plan de prevención para os accesos ás vivendas. Sobre os acabados, evidentemente, o formigonado da rúa, a día de hoxe, en algunha zona, está máis poroso que en outra. A dirección facultativa, donde entendía que non cumplía cos parámetros, tiveron que facer un pulido da zona. Quedou perfecta. Non foi así na Rúa Castelao, que se lle exixiu levantar toda a rúa. Formigonaron, non quedou ben, non cumplía e tuveron que levantar toda a rúa. Neste caso non se dá esa situación. Estamos a falar dunha capa de rodadura que a propia inercia dos vehículos, ese poro o van a acabar nun período breve de unificar. Iso é o que traslada a dirección facultativa. Non é opinión política, é opinión técnica. Sobre a colocación de volardos, efectivamente, os volardos se colocan precisamente para facilitar os accesos aos garaxes, posto que por aparcamentos moi cercanos
ao vado, aínda respetando os metros de vado polos que concedidos, as maniobras son complicadas. Polo tanto, se colocan uns volardos para que esos estacionamentos non invadan a zona necesaria para poder acceder aos garaxes. Hai unha pequena problemática ou moi grande para os afectados, concretamente, para dous vehículos dos que se gardan no portal número 7. Para dous vehículos antigos que son bastante largos e a dirección, o proxecto contemplaba a eliminación de todas as ramplas para unificar e mellorar a accesibilidade. Polo tanto, en cada acceso a garaxes hai unha acera rebaixosa beira rúa, en todos. Concretamente, no número 7, igual que no resto, a cota da beira rúa é menor que a que tiña na anterior alineación, precisamente para eliminar unha rampla de aceiro que estaba invadindo a zona de rodadura. Entón, por accesibilidade e por normativa, se tende a eliminar ramplas externas de aceiro ou de aluminio e tratar de facer os rebaixes na acera, igual que nas beiras rúas, igual que se fixeron nos pasos de peóns para ser máis accesibles. Pois, concretamente, nese número 7, un vehículo roza 1 milímetro e outro si toca un pouquiño máis, concretamente na zona de confluencia de dúas arquetas de Naturgy. Entón, a iso se lle tratou de dar solución, non foi suficiente, se vai a tratar de seguindo de dar solución. O problema está na peada de acceso do interior do garaxe, que é empinadísimo, polo tanto, nos cumplimos con normativas de pendientes, pero non facilitan o acceso. Por lo tanto, eso vaise resolver, non hai ningún tipo de problemática e neso están traballando a dirección de obra para tratar de resolverlo. E sobre as maniobras de acceso a ese garaxe, evidentemente, un garaxe que ten unha porta de entrada de 2,20 metros, un coche un pouco ancho, non entra de forma fácil, e máis, teñen que meter os espellos plegados para poder acceder. Por lo tanto, dentro do Concello, que é o que se fixo? Colocar esos volardos para, precisamente, permitir o acceso. Insisto, 2,20 metros de acceso ten ese garaxe. E lle parece un retraso importante? Pois a nos gustaríanos que se cumpliran os prazos do proxecto, que non os marcamos nós, insisto, non os marcaron o grupo de goberno, o marcou os técnicos competentes, os redactores do proxecto, pero ante estes imprevistos totalmente justificados, ou cumplíamos o que se manifesta na dirección facultativa e se ampliaba o prazo de execución, ou poderíamos tomar a decisión política de saltarnos esos dous informes e dicirle á empresa Formigona, sin que xa sabemos que non se cumple o grado de compactación, vostedes formigonen. Evidentemente, vaise perder a garantía da obra e cando fóramos a recepcionar cos técnicos da Diputación e a intervención municipal a obra, verían que os datos do control de calidade non eran conformes e teríamos que devolver a subvención. Entón, xa sei que vostede non está falando deso, pero ou facíamos eso ou cumpríamos a rajatabla o que di a dirección facultativa, que era ampliar o prazo de execución. E foi o que se fixo, nin máis nin menos. Sobre os acabados, non temos nada que exixirlle á empresa máis alá do que diga a dirección facultativa. Licitouse conforme á legislación vixente, conforme aos pregos da Deputación, conforme ao proxecto técnico e se a dirección facultativa estima que os acabados están dentro dos parámetros dos proxectos e firman a súa conformidade, nos podemos insistir e insistimos constantemente e están facendo cousas non a maiores, pero cousas que, según proxecto, iban dunha maneira e no devenir da obra se consideraba que era mellorable, así se fixo. Concretamente, a entrada do garaxe número 7, os volardos non se colocan donde iban según o proxecto. Despois de tomar as medicións e falar cos veciños, se retranquearon e se eliminou un. No portal número 9, exactamente igual. Nunha praza de minusválidos que está colocada para facilitar e cumprir coa normativa que a rampla de acceso traseira e contar a evacuación do conductor, entendendo que é o conductor o minusválido, pois resulta que a dirección facultativa non se deu conta de que pode haber minusválidos que acompañen, que é o caso máis, por desgracia tamén, máis
habitual que a persoa que este impedida non poida conducir e vaya na parte do acompañante. Por lo tanto, temos que facer unha pequena modificación nunha das prazas de minusválidos, pero son cuestións que van surxindo e que son en todo momento subsanables. E sobre a apertura ou a permisibilidade de acceso á rúa. A rúa abriuse cando a Dirección Facultativa e a Dirección de Control de Calidade Externo entende que se pode abrir. Tamén é certo, colocáronse unhas vallas para que non se accedera e veciños e veciñas, entendo que desesperados por non poder utilizar os seus garaxes, separaron as vallas e accederon exactamente igual. E tuveron que ir operarios de protección... Sí, non diga que non porque foi así. Tiveron que ir operarios de protección civil a recolocar outra vez as vallas. E sobre os avisos nos portales, pois nunca é moito, pero así como esta empresa cometeu algúns fallos na Rúa Castelao, e así que foi a empresa que gañou a licitación nas dúas obras, como cometeu algúns fallos na Rúa Castelao, así como cometeu algúns fallos na Rúa Castelao, os tuvo que repoñer, tuvo que levantar o formigón e volver a facelo, teño que dicir que a comunicación e os avisos foron aceptables, o sea, do mellor nese aspecto do que pasou por aquí nos últimos anos. Non houbo que estar con tanta diligencia en riba deles para que lle comunicaran a veciñanza os pasos a dar. E cando non foi así, así se dirixiron os veciños a este concelleiro por un problema no acceso das galerías e se resolveu ao momento. Por un problema de acceso en Alexandre Bóveda e resolveuse ao momento. Chamada e visita ali in situ e coa dirección de obra, problema solventado. En resumo, intención política de arranxar a rúa, decisión técnica, como se desenvolven os traballos, cando se abre, cando se pecha a rúa e total vixiancia técnica por parte dos técnicos municipais e que se cumpla a raxatabla o indicado pola dirección de obra e o recollido no proxecto constructivo. Todas as obras son complicadas, todas traen consigo diversos atrasos e problemas, pero aquí do que se trata é de, primeiro, tratar de facerlle o día a día o mellor posible á veciñanza e que a obra quede en condicións óptimas e garantindo en todo momento o recollido nos pregos, nas direccións facultativas e nos controis de calidade e de prevención. Nada máis que engadir. Moitas grazas, concelleiro, pola súa extensísima explicación, diría eu. Ben, señor secretario, entendo que neste punto non hai votación ao respecto, así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto 9º, é a moción do PP sobre a adopción de medidas en relación á crise do COVID-19. Voceira ou voceiro do Partido Popular ten a palabra. Voceira do Partido Popular. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias. Vou tratar de resumir o máximo posible. Os salóns de peiteado representan un importante sector económico do tecido empresarial do noso país. Evidentemente, durante os últimos anos, estas profesionais veñen atravesando unha notable crise que, evidentemente, se veu agravada coa chegada da COVID-19. As restriccións derivadas da situación sanitaria e a práctica desaparición de celebracións, festas e eventos están abocando a desaparición a centos de profesionais e empresas deste sector. Só en Galicia o impacto da crise sanitaria provocou o peche de máis de 300 negocios de peiteado e unha caída na súa facturación que supera o 30%. E non é algo que non este ocurrindo tamén no noso concello, evidentemente en menor medida. Estos negocios, na súa maioría, que son pequenas e medianas empresas, supoñen tamén un número considerable de postos de traballo. Ademais, somos coñecedores, penso que toda a corporación, das dificultades que están a atravesar os hosteleiros locais, así como o tecido comercial da nosa cidade,
pensamos que debemos de estar á altura das súas necesidades máis inmediatas. Elas e eles son os que crearon emprego nalgún momento, riqueza e tamén os que movilizaron a economía local. Por iso non debemos esquecer pois as promesas e facer a realidade máis pronto que tarde. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. 1. Demandar ao Goberno do Estado a reducción do IBE dos salóns de peiteado, pasando do actual 21 a un 10%, dando o apoio necesario para garantir a supervivencia deste sector e dos postos de traballo que manteñen nun momento de especial necesidade por mor da crise da COVID-19. 2. O Concello de Betanzos aprobará e implantará a través dos correspondentes órganos competentes e con respeto á legalidade vixente as seguintes medidas. 1. Creación urxente da Mesa Comisión de Hostelería e Comercio, integrada, tal e como se acordou, por un membro de cada asociación plataforma, así como representantes dos 3 grupos políticos que formamos a Corporación Municipal. 2. Descontar nos recibos de auga e lixo dos hosteleiros a parte proporcional do tempo no que estiveron pechados. 3. Deseño dunha estrategia de dinamización e consumo no comercio, servicios e hostelería local. E 4. Aprobación dun plan de apoio extraordinario ás entidades sociais que se ocupan de cubrir as necesidades básicas dos casos de emerxencia social. Nada máis que engadir e moitas gracias. Moitas grazas, voceira. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. No BNG, como xa manifestamos ao longo de todo este período de pandemia, imos estar a favor de todas aquelas medidas que vayan encaminhadas a axudar a sociedade galega, os veciños e veciñas de Betanzos en particular, a superar esta fonda crise que estamos a atravesar. Non obstante, e unha vez aclarado isto, quixera facer un par de aclaracións no sentido do noso voto antes de manifestalo, que teñen a ver coa moción que presenta hoxe o Partido Popular. Na cuestión dos salóns de peiteado e salóns de beleza, obviamente estamos a favor da reducción do IBE, como vostede ben sabe, o BNG levou ao Parlamento de Galiza no pasado mes de febreiro unha iniciativa similar para que se exixixe esa rebaixa do IBE, por tanto, conta con o noso apoio, por suposto que sí. Tamén lle quixera lembrar na mesma dirección que o pasado 17 de marzo o PP votou en contra dunha proposta do BNG no Parlamento de Galicia para destinar axudas directas ao sector das perruquerías e da estética. Iso tamén yo quería lembrar. Esas axudas tamén beneficiarían aos perruqueiros e perruqueiras betanceiros. Mais unha vez vemos como lle exiximos ao Goberno do Estado, mais a Xunta de Galiza, que lembramos que é o Goberno que ten as competencias no noso territorio, non temos as mesmas exixencias. No outro punto da súa moción falan vostedes da hostelaría. Obviamente, reiteramos máis unha vez o noso apoio a todas aquelas medidas que vayan encaminhadas a axudar o sector da hostelería que tan afectados está vendo con esta crise. Lembrolle tamén neste punto que a competencia en hostelería é unha competencia propia do Goberno da Xunta de Galicia. E seguimos sen entender como no mesmo DOGA, no mesmo Diario Oficial de Galicia, que se anuncian os peches do sector da hostelería cando este estivera un lugar, non ían incluídas axudas para eses hosteleiros. Se estamos ordenando por cuestións sanitarias, lóxicamente comprensibles, que eses negocios deben pechar, coa outra man debemos estar dánolles axudas. E esas axudas compétenlles á Xunta de Galicia, lembrollo. En último lugar, no punto que vostede fai referencia ao apoio a entidades sociais, non podemos estar de acordo con este punto en concreto, máis que nada porque desde o BNG creemos profundamente que este tipo de axudas de emerxencia social deben asumilos as administracións, porque senón correríamos o risco de caer na caridade, que é unha palabra que a ningún de nós supoño que nos guste, daquela gustaríanos que se exixisen axudas como aquelas que creou a Deputación da Coruña a través do post social e que fosen as administracións, sexan locais ou sexan autonómicas, as que levasen a cabo esas axudas para aquelas familias, para aquelas partes da nosa sociedade que estean nunha situación de emerxencia social. Por tanto, se vostedes retiran este punto en concreto, nos apoiaremos a súa moción, caso contrario, absterémonos na súa votación. Moitas grazas e nada máis nesta intervención.
Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Vou tratar de ser breve. Ben, claro que para o Grupo Socialista o sector dos salos de peiteados é importante. E o é agora, e o era no mes de setembro do ano 2012, cando o goberno presidido por Mariano Rajoy decidiu subir o IBE a este sector do 8 ao 21%. Suba que provocou que os salos que aplicaron a suba ao precio final perderon clientes e os que optaron por trasladar esta suba aos seus beneficios tuvieron que asumir bastantes perdas. Froito desa medida, o Grupo Municipal Socialista, neste pleno, presentou no ano 2014 unha moción para que dentro das medidas de baixada do IBE do goberno do Partido Popular que había anunciado sobre a transacción de obxetos de arte, incluíse unha baixada tamén aos salóns de peiteado. E vostedes, naqueles momentos, e como é habitual cando se trata de apoiar decisións en contra do acordado polos gobernos populares en vez de defender os intereses da nosa veciñanza, votaron en contra. E agora, como que goberna o Partido Socialista, propoñen o que votaron en contra cando gobernaban no Estado. Miren, o Grupo Municipal Socialista de Betanzos sempre mirou e sempre vai a mirar por os intereses da nosa veciñanza, indistintamente de quen goberne noutras institucións. Polo que no seu momento propuxemos unha baixada do IBE para este sector e o seguimos a defender, goberne quen goberne no Estado, o noso interese e a nosa veciñanza, e así o demostramos en varias ocasións. Sobre as demais cuestións que tratan na moción, e concretamente sobre a creación urxente da Mesa Comisión de Seguimento da Hostalería e Comercio, é un dos compromisos xa adquiridos na declaración institucional aprobada por este pleno e redactada logo de diversas xuntanzas mantida por a Alcaldía e os representantes da plataforma SOS Hostelería de Betanzos. Xuntanzas que se lle trasladaron a todos os grupos políticos en todo momento. E como ben saben, posto que participaron nela, o pasado día 4 de marzo tivo lugar unha xuntanza telemática cos representantes dos grupos políticos da dita plataforma e das asociacións ACB e Checasco. Nesta xuntanza a que vostede asistiu, na que a Alcaldía informou do proceso de axudas iniciadas pola Xunta de Galicia e na que o Concello ten a intención de participar achegando fondos e indicou que a Xunta ia a facilitarnos as solicitudes presentadas de hostaleiros e hostaleiras do noso Concello no momento que o proceso finalizase. Que isto ia a ser a finais deste mes e anunciou a señora alcaldesa que unha vez que tivéramos esa información celebraríase a mesa de traballo, polo que ademais pedía que cada grupo e cada entidade designase un ou unha representante. A última designación chegou a semana pasada e a Xunta celebrou onte unha xuntanza telemática ás 18 horas, xuntanza a que acudiu a nosa alcaldesa e na que o goberno autonómico comprometeuse a enviar a información á maior brevidade posible. Polo tanto, o que solicitan xa estaba acordado e comprometido. E vostedes son coñecedores, estaban nesa xuntanza, co resto de grupos políticos, cos hostaleiros e con comerciantes. Ademais, designar un representante nesa xuntanza, insisto, se lles dicho, en canto a Xunta nos envíe o número de solicitantes e a cantidade a chegar polo Concello, nese mesmo documento, tal e como se comprometeron, convocamos a mesa e xa definimos a participación do Concello. Sobre o desconto, nos recibos da auga e do lixo aos hosteleiros e hosteleiras e outros compromisos que figuran na declaración institucional e dende a Alcaldía xa se deron pasos. Así se informará na Comisión de Traballo e así xa se lle informou a plataforma. Se lles informou que estímase que o período facturado aos locais que estiveron obrigados a pechar nos meses de xaneiro e febreiro vai a ser descontado no recibo da auga do bimestre de marzo e abril e vai a ser asumido ese custo polo Concello. O mesmo que o terceiro punto que formulan, a dinamización do comercio e do consumo é outro compromiso do que xa foi incluído nesa declaración institucional e que vai a ser tratado na Mesa de Hostelería e Comercio unha vez que se celebre. E cando se vai a celebrar, volvo a ser repetitivo e reiterativo. Cando a Xunta nos envíe esa documentación, que antes tampouco a pudo achegar, porque acabou o día 23, creo, a presentación de solicitudes. Onte comprometeronse a que hayan enviar, e o creemos, e así vai a ser. E así se lles informou a vostedes. Entón, presentan unha moción exixindo ao goberno que faga algo que xa saben que vai a facer e que xa se comprometeu e que xa lle dixemos cando se ia a facer. Xa para rematar, e sobre o punto 2.4,
Quero aclarar que, como ben saben, o Concello ten asinados con estas entidades sociais sendos convenios de colaboración para atender aqueles casos nos que as axudas económicas deben de ser inmediatas e os procedementos administrativos non fan posible que o Concello dé esa resposta de forma urgente. A maiores, temos asinado coa Cruz Vermella outro convenio para o programa de reforzo de alimentos e, ademais, durante todo este tempo, traballamos cóbado con cóbado para facer fronte ao reparto de compras a domicilio, medicinas, cenas de noiteboa ou recollita de xoguetes. Como nova directiva de Cáritas, estiveron tamén diversas xuntanzas, tanto a nivel político como a nivel técnico para optimizar recursos e para non duplicar servicios. Polo tanto, e aquí tamén eu quero aclarar a voceira do Bloque Nacionalista Galego, incidir que as necesidades básicas da nosa veciñanza as cubre o Concello, que esas axudas de emerxencia están dimensionadas en unha cuantía amplia para poder chegar a todos e todas as veciñas que o necesitan de nós. Pero, evidentemente, traballamos cada día con esas entidades que complementan ali onde as administracións non poden chegar, polo que a colaboración, o apoio e o entendemento é o máximo. Pero, reitero, as necesidades básicas están garantidas polos servicios sociais municipais atendendo a criterios técnicos, porque son dereitos e non son caridades. Aí coincido plenamente con vostede. Polo tanto, desta manifestación, esta intervención que acabo de facer brevemente, de acordo totalmente ca rebaixa do IBE ás salóns de peiteados, non estamos de acordo na constitución desa mesa, pero que xa é un compromiso, xa ten data, xa foi anunciada nesa xuntanza, xa está recollido tamén ese compromiso do plan de dinamización, polo tanto, ser reiterativos, nos están a pedir algo que xa lles dixemos que estaba feito, que xa declaramos nunha declaración institucional apoiada por todos e redactada con total lealtade, esa que piden vostedes na súa moción. Polo tanto, nos lle propoñemos unha opción. Votar por puntos, apoiaremos a rebaixa do IBE, a pesar de que o goberno do Partido Socialista, nos en Madrid, nos aquí defendemos os nosos veciños e as veciñas, os nosos comerciantes, e o resto dos puntos non os apoiaremos. No caso de que non acepten a votación por puntos, votaremos en contra da moción, pero manifestando que estamos de acordo na rebaixa do IBE e que esa mesa de comercio se vai a convocar no momento en que teñamos esos datos, que vai a ser a maior brevidade, esperemos que poida ser xa para a semana que entra e abordaránse todos esos aspectos comprometidos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira popular, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. A ver, penso que, non sei, que non nos entendemos ben, porque eu estive nesa reunión, como vostede ben dixo, na que falamos da constitución desa mesa, e nesa reunión e na seguinte se nos trasladou a urxencia para designar representante para constituir urxentemente esa mesa. Entón, debido a isto, nos, pois, evidentemente, vemos que pasan os días dende o 4 de marzo ao que é 30 de marzo e que a mesa sigue sin constituir. Polo tanto, decidimos traer, bueno, pois, como parte desta acción este punto. Evidentemente, igual que os contos dos recibos da auga e do lixo, que tamén se falou nesta primeira reunión, non se trata de, non é unha proposta do Partido Popular, é que é unha proposta que hai un compromiso do goberno municipal que todavía non sabemos en que punto está, nin si se vai a facer, nin cando, nin como. Por lo tanto, eu entendo que agora mesmo é o momento das urxencias e das necesidades máis prioritarias dos nos veciños e veciñas, e por eso traemos isto. Se non están de acordo, pois, bueno, pois parecenos moi ben. Esta é a moción que presenta o Partido Popular. Non imos aceptar nin votar por puntos, nin retirar ningún punto, porque entendemos que o Concello de Betanzos, evidentemente, e os técnicos de servicios sociais fan unha labor inxente para axudar aos casos de emerxencia social, pero tamén é evidente que é moi necesaria a axuda de todas aquelas entidades sociais que prestan un apoio e que están ao carón dos veciños e das veciñas en determinados casos, froito desos convenios de colaboración e
moitas veces non chegan e os cartos pois salen doutros sitios ou doutros bolsillos. Por eso, precisamente, pedíamos que se ampliase, que se fixera un esforzo extraordinario para apoiar a estas entidades sociais que están dando ese apoio directo aos veciños e veciñas máis vulnerables. Penso que non teño nada máis que engadir e moitas grazas a todos e a todas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi brevemente, lamentamos que non acepten a nosa proposta de eliminar este punto. Reincidimos máis unha vez que son os servizos sociais municipais os que deben xestionar este tipo de cuestións, porque é unha cuestión de dereitos, unha cuestión de equidade e de xustiza social, sen por iso negarlle en ningún momento o seu esforzo a esas institucións, a esas entidades que vostede menciona. Por tanto, o noso voto vai ser a abstención e moitas grazas, non teño máis que dicir. Moitas grazas, voceiro socialista. Sí, simplemente, moi brevemente, para aclararlle a voceira popular, non sei se nos entendemos ben ou mal desa xuntanza, pero foi claro e conciso o que dixo a alcaldesa. Efectivamente, urxencia en designar representante porque vaise convocar a mesa no momento que a Xunta nos entregue a documentación. E é máis, as palabras da alcaldesa foi, creo que remata o día 23 e está aí a Semana Santa, xusto. Non sei se chegará antes da Semana Santa ou despois, pero no momento que teñamos a documentación da Xunta, que se comprometeron a facelo de forma ágil, convocamos a mesa. Eso foi o que se dixo. Sobre a auga, exactamente igual. Os afectados xa saben como se vai a facer e cal é a proposta e o que se falou coa concesionaria. E iso tamén se tratará nesa mesa. Xa para rematar, na moción falan de lealdade e esa lealdade amósase cando se asina unha declaración institucional, cando se vota de forma favorable, se cumple. E vostedes apoiaron esa moción institucional e para quitar rédito político o que están a facer é, saben, os compromisos do goberno e do resto os trasladan a unha moción para decir, presentamos esta moción e xa van convocar a mesa. Cando a mesa xa saben vostedes cando se vai a convocar, porque xa se lles informou o día 4 de marzo. Polo tanto, aquí non se trata de réditos políticos. Polo tanto, este grupo o único que está a facer, e insisto, é defender aos nosos veciños e as nosas veciñas independentemente de quen goberne na Xunta ou no Estado. Nós non nos posicionamos de acordo ao noso grupo político para que os betanceiros e betanceiras deixen de ter obras, que insten a outra administración. Non, e exiximos a cada un o que ten que facer en base ás súas competencias. Nada máis que enquede, señora alcaldesa. Grazas, voceiro, por rematar. Quero facer varias aclaracións ao falado neste debate. En primeiro lugar, a voceira do BNG coincido absolutamente co que dixo respecto ás axudas de emerxencia. As axudas de emerxencia no noso municipio tramítanse a través dos servizos sociais municipais. Eso en dous casos, estas entidades ONGs fan fronte a ese tipo de axudas. E explico os casos. Unha das posibilidades é cando a persoa acude a pedir, a plantexar a súa situación, a pedir esa axuda e a necesita para xa, tense dado o caso. Se non a recibo hoxe, mañán desafiúzanme, por exemplo. Nese caso, o Concello non ten esa resposta inmediata e estas entidades sí a teñen. E o outro caso é cando as persoas, nalgún tipo de axudas, non en todas, as persoas que teñen dereito a recibir esa axuda non teñen legalizada a súa situación pois en Betanzos ou en Galicia ou en España.
é moi complicado despois xustificar xurídicamente esas axudas. Neste tempo de pandemia, si é certo que algunhas disposicións o permitiron e así se fixo dende os servizos sociais municipais, pero non sempre é así, e son os dous tipos principais aos que fan fronte esas entidades, e por eses motivos, entre outros, é polo que o Concello ten asignado un convenio con esas entidades precisamente para facer fronte a estas situacións. Eso por unha banda. Por outra banda, e referíndome á mesa, a declaración institucional aprobouse a finais de febreiro, aí agora máis ou menos un mes. O 3 de marzo foi a xuntanza a que nos citou, o 2 de marzo, perdón, Vicepresidencia da Xunta de Galicia para explicar o tema das axudas. Para eu trasladar o que ali se explicou, convocouse esa mesa o 4 de marzo. E ali dixen o que nos explicaran na xuntanza do día 2, que foi que o prazo para solicitar esas axudas remataba o 23 de marzo, a Xunta esperaba dar esa información aos concellos entre o 23 de marzo e finais de marzo, e que en canto tiveramos esa información se convocaría a mesa oficialmente para o que precisábamos que nomeasen representantes. Algúnas dos representantes na mesa nomearon enseguida, outros non tan de seguido, pero ben é certo que aínda non temos esa información. Onte houve outra xuntancia co vicepresidente da Xunta de Galicia e a conselleira de Emprego, na que estuvemos cerca de 100 alcaldes e alcaldesas, e na que se nos trasladou que ao longo que non tiñan esa información todavía, dada os poucos días que pasaran dende que rematara o prazo, entendo perfectamente, que en canto a tiveran nos la farían chegar, a ser posible antes dos festivos de Semana Santa. Hoxe non chegou, esperaremos a mañán, se mañán temos esa información darémola e convocaremos a mesa para a volta da Semana Santa en canto teñamos esa información. Non a teño. Onte a xuntanza poden enterarse, había compañeiros tanto do Partido Popular como do Bloque Nacionalista Galego, alcaldes e alcaldesas, ali estaban, poderán corroborar o que lles estou dicindo. Non temos aínda os concellos esa información. O compromiso é trasladárnola en canto a teñan. E eu creo, pero non a temos. En canto da auga, ese compromiso non do grupo de goberno, de toda a corporación, porque foi unha declaración institucional, iba no pleno de febreiro. É certo que os hostaleiros e hostaleiras recibiron dende ese pleno ata o día de hoxe os recibos correspondentes a xaneiro e febreiro, nos que non se tivo en conta ese compromiso porque aínda non era efectivo. A vontade do Concello é cumprir, por suposto, o que di esa declaración institucional e esperemos que xa poda ser efectivo no seguinte recibo que se corresponderá cos meses de marzo e abril, creo recordar. Ante a dúbida deses recibos que chegaron, algún hosteleiro chamou e xa se lle explicou, así como a representante da plataforma. En canto teña máis datos, porque aínda non temos cuantificado canto corresponde esa parte proporcional ao período que estiveron pechados, tamén se dará esa información, a ser posible, na mesma mesa. Non teño esa información a día de hoxe. E só dicir unha cousa, decía o voceiro socialista neste caso que esa mesa xa ten data. Non ten data porque non temos a información, non ten data. Se mañán a temos, mañán extraoficialmente por teléfono dareivos esa información e convocaremos a mesa para o primeiro día laborable en canto teñamos a información. Se é mañán, mañán, se non é mañán, en canto a teñamos. E iso era o que quería aclarar.
Así que, señor secretario, que se proceda a votación deste punto. Pois pasamos á votación, neste caso, pois igual que estamos facendo neste pleno, o grupo do BNG, Amelia, neste caso, Abstención, grazas. o grupo do Partido Popular, que, bueno, que achegou unha proposta, pero pregunto vos igualmente. A favor, gracias. Vale. E o grupo do Partido Socialista? Ben, estando de acordo na rebaixa do IBE despois da explicación de que xa se vai a convocar esa mesa cando cheguen esa documentación e non poder votar por puntos, votamos de forma negativa. Ben, pois esta moción queda rexeitada co voto favorable do Partido Popular, a abstención do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Socialista. Punto seguinte. O punto seguinte é o 10º, rogos e preguntas. Ben, voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Respostas a preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre o cruceiro de Bellavista. A estructura que protexía a este elemento a causa dos traballos realizados no inmoble que se atopa ao seu carón foi xa retirada. Respecto ás axudas escolares, como xa se lles informou, os servizos sociais municipais están elaborando unhas novas bases nas que se inclúen actuacións encadradas dentro do post social adicional que este Concello aprobou no mes de febreiro e que a Diputación Provincial aprobou definitivamente na sesión do venres 26 de marzo de 2021. Sobre o mobiliario urbano. O plan ao que se refiren xa se está a levar a cabo en todo o término municipal. Sobre a sinalización viaria na Ponte Vella e no Mandeo. As zonas que se citan son estradas nacionais, competencia do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, polo que xa se lle requiriu ao dito organismo da sinalización horizontal. En lo que se refire a maiora que piden dos semáforos, estos serán renovados en canto entre en vixencia o orzamento do ano 2021, que, por certo, o seu grupo votou en contra. Respecto ao edificio do Mandeo 50, o expediente relativo á edificación da rúa do Mandeo número 50 está sendo tratado polo Departamento de Urbanismo e polos técnicos municipais. En resposta ás preguntas do Partido Popular sobre a limpeza nas rúas. As tarefas de limpeza viaria do Concello realízase con frecuencia habitual. Ademais, o servizo será reforzado a partir de mediados do mes de abril con 8 persoas a maiores, grazas a un programa de emprego da Diputación Provincial da Coruña. Respecto ao verdín en varias rúas. Os servizos municipais levaron a cabo no que vai de ano 2 campañas de aplicación de antiverdín en rúas do noso concello. Debido ao tempo da choiva e a alta humidade, estes traballos tiveron que ser repetidos. Na actualidade, estáse realizando unha terceira aplicación. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Dou lectura ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego ao pleno de marzo de 2021. Primeira, o camiño dos Caneiros está cortado despois de que se producisen varios desprendementos nos últimos meses. Os primeiros, no camiño a carón do Mandeo, foron en marzo do ano pasado durante o confinamento, nunha zona de esparexemento que era moi utilizada para facer deporte ou pasear pola nosa veciñanza. Os últimos, o pasado mes de febreiro, na zona dos Ángeles. O corte do camiño dos Caneiros nesta zona está provocando molestias á veciñanza que para acceder ás súas fincas ten que dar volta por Armea, máis agora que estamos en época para plantar diferentes especies de horta e tamén lle dificulta o acceso aos transportes de distribución de produtos agrarios e animais. Cales son os plans do Goberno local para amañar este camiño e que prazos baralla para porlle solución? Segunda, o Concello de Betanzos anunciou en abril do ano 2019, en plena precampaña das municipais, novas obras esta vez no interior do lavadoiro das Cascas, despois de que fose pintado e amañado o exterior con cargo ao pos da Deputación de anos anteriores. Segundo o anuncio municipal, trataríase da cuarta fase de rehabilitación do lavadoiro e permitiría a completa recuperación deste espazo tan emblemático. Desde aquel anuncio en campaña electoral non volvemos dar noticia a estas obras e o interior do edificio do lavadoiro segue na mesma situación que estaba. Desde o BNG queremos supoñer que non se trataba só dun anuncio publicitario electoralista, polo tanto esperamos que o Goberno local teña un plan para levar a cabo esta rehabilitación. Cando pensa o Goberno local comezar esta rehabilitación? Con cargo a que partida orzamentaria pensa leválo a cabo? Terceira,
Ao longo da pandemia que estamos a vivir, un dos servizos que viu recortado o seu horario de atención ao público foi o de bibliotecas e arquivos. Neste sentido, o horario de atención presencial da Biblioteca Municipal Castelao e do Arquivo das Mariñas dificultan o acceso aos seus fondos de boa parte da cidadanía. Non se formularon vostedes a posibilidade de activar o servizo de préstamo digital, que xa se leva a cabo noutras bibliotecas públicas da contorna? Na mesma liña, por que non se pon en marcha un servizo de digitalización dos fondos documentais de arquivo? Este servizo permitiría o acceso libre ao persoal investigador e á cidadanía en xeral, ao tempo que evitaría o deterioro do valioso material que ali se atesoura. Cuarta. Nas últimas semanas, industriais e traballadoras do polígono de Piadela mostraronos o seu malestar polo estado das estradas da área industrial. O firme das vías está cheo de buratos, dificultando a circulación das persoas usuarias. Por outro lado, as beiravías presentan moreas de suciedade, fundamentalmente en bases e botellas, que poderían chegar a ser perigosos e ocasionar incendios. En último lugar, a iluminación é sumamente deficiente, faltan puntos de luz e os que existen están danados. Teñen vostedes pensado solucionar a curto prazo esta problemática que afecta a principal zona industrial da nosa vila? E, en quinto lugar, recentemente iniciouse a instalación de novos sinais viarios cos nomes dos núcleos rurais do noso concello. Ademais da repetición da cartelería coa mesma denominación, cun grande impacto visual e que ocasiona unha saturación para condutores e peóns, chamounos poderosamente a atención os erros que incluen estes cartéis. Nos sinais podemos observar topónimos deturpados como a Infesta, as Abelares ou as Casas Novas. Como recolle a Lei de Normalización Lingüística de 1983 no seu artigo 10, a única forma oficial dos topónimos galegos será a forma en galego e correspóndelle aos concellos a determinación dos nomes das vías urbanas e municipais. Tendo en conta isto, por que non se asesoraron vostedes debidamente a hora de elaborar estes rótulos, dando lugar a unhas formas incorrectas etimolóxica e históricamente? Moitas grazas pola súa atención. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Nós o presentaremos por rexistro mañá, por rogos de preguntas. Ben, pois, nese caso, e sin máis asuntos que tratar, levántase a sesión. Boa noite a todas e todos.